Bon día, eu en cuanto pido disculpas por este pequeno atraso por razóns logísticas. Temos aquí xa a Xosé Fortes e eu, entre tanto, os están acondicionando. Quería cumprimentar as persoas que nos seguen polo canal da Universidade e tamén as persoas que aquí están para asistir a este acto dentro da programación que temos de conmemoración dos 50 anos de 25 de abril. Eu aquí o que querería era fundamentalmente indicar que este acto en concreto é unha, non me atrevo a dicir homenaxe porque sería unha cousa excesiva, mas polo menos é un acto de recoñecimento en dúas persoas verdadeiramente significativas na Galiza dos anos 70 até a actualidade. E que penso que non tiveron o recoñecimento debido, polo contrario, e fundamentalmente no ámbito da Unión Militar Democrática, por parte das institucións públicas españolas, galegas, en todo caso, da institución dos servizos públicos. Por que digo isto? Porque cando aconteceu o 25 de abril de 74 foi sen dúbida un momento moi relevante tamén para aqueles poucos militares que estaban no exército español e que querían producir unha mudanza de regime. E moi particularmente onde era presentado nun programa de televisión o libro Mojar la pólvora, que era unha expresión, depois estas cousas poden sair por aquí, que era aquela idea de, polo menos estes militares, tentar prever cualquier golpe aínda naquel estertor do franquismo aínda máis retrógrado e reaccionario. E tamén está Margarita Ledo, que fai parte daquel grupo de persoas que, de diferentes ópticas, lutaron contra a ditadura e, ao mesmo tempo, encontraron no Portugal revolucionario e democrático, despois de abril de 74, un espazo onde tamén poder comunicar o que tiñan que dicer sobre a Galiza e tamén un espazo de liberdade. Por iso, a presenza destas dúas persoas aquí ten para nós un elemento simbólico e eu quero agradecerlles a súa presenza aquí e saber que de corazón prestamos homenaxe a elas dúas coa súa presenza. E tamén recorremos a dúas persoas xornalistas de moita traxectoria para que pregunten, o que non obviará que as persoas que están no público tamén o podan facer. Con noso agradecimento a elas dúas, a Xosé Fortes, a Margarita Ledo, a Áurea Sánchez e a Xoel Gómez. Non interrompemos máis e vamos ao importante. Moi agradecido. Bueno, Pepe Fortes. Hola. Encantado. Acaban de probar o micrófono. Sí. Sí, sí, porque... Aí xa son. Bon. Aquí Bon día. Bon día. Moi agradecido á Universidade de Santiago e a esta Facultade de Filoloxía, onde para min é sempre un placer e un honor estar, e sinto-me moi honrado por ter sido convidado para participar nesta actividade. Como comentou o señor decano, Elías Torres, esta é a segunda xornada do ciclo 50 anos do 25 de abril e van a participar, van a falar dous protagonistas importantes daquel tempo, como foron Margarita Ledo e Xosé Fortes, que aquí nos acompañan. Son dúas persoas que, ademais, que tuveron algunhas coincidencias naquela altura. Os dous tuveron que enfrentar situacións de clandestinidade por causa da súa actuación en actividades de oposición á ditadura franquista. Para os dous tuvo protagonismo, creo que especial naquel momento, a radio. Conta Xosé Fortes nas súas memorias como escoitaban as radios portuguesas para inteirarse da evolución dos acontecimentos de abril
E non só el, senón moitos oficiais, non só da Galiza, senón do resto do Estado español, e Margarita Ledo, que tuvera unha experiencia na cadena SER nos inicios do ano 73, se non estou en erro, pois a partir do ano 74 e até marzo do 75 tuvo unha experiencia, ela depois supoñeme que falará deso, moi importante no Radio Clube portugués, que era unha emisora pública de Portugal e xa no tempo, en fin, entre 74 e 75. Os dous se beneficiaron da lei de amnistía. Primeiro, Margarita Ledo, no caso de Xosé Fortes, tuvo que esperar 10 anos até o ano 87, mas, en fin, porque os dous tuveran problemas e estaban en espera de condea. Xosé Fortes, de facto, foi condeado e estuvo no cárcere durante bastantes anos, como sabemos. Os dous fixeron unhas rememorazóns recentes, despois de 50 anos, daquela tempo. Margarita Ledo publica un magnífico artigo que eu recomendo a súa leitura neste libro de recente edición, 50 anos de abril na Galiza, e Xosé Fortes publicou un artigo tamén de rememoración, polo menos que eu coñece na revista ATL, e finalmente ocurreseme dicer que o 25 de abril, a Revolución dos Cabos, foi un acontecemento que, segundo eles, recoñecen en entrevistas e en publicacións que fixeron, que causou forte impacto neles, que foi un momento de esperanza, que esperaban que aqueles acontecementos en Portugal que tuvesen unha repercusión para mellorar tamén a situación política na Galiza e no Estado español. Vamos comezar este acto como consta no programa, coa intervención de Xosé Fortes, a quen vai presentar a miña colega Aurea Sánchez. Paso a palabra. Moitas gracias. Eu dicir en primeiro lugar que eu estudiei en Madrid na Universidade Complutense entre o ano 1977 e 1982, nunha clase que tiñamos con, agora oísme ben, nunha clase que tiñamos con profesor de Dereito, debatíamos sobre temas inusuais, por exemplo, o terrorismo de Estado. En outro momento falouse de a Unión Militar Democrática. E todas as miradas se puñeron en min, tanto do profesor como dos alumnos. Éramos poucos, os 20, pero eu de repente sentíme interpelada. Algo pasa aquí con Galicia e coa Unión Militar Democrática. O sea, que Xosé era máis importante que os outros insurrectos, por decirlo de alguma maneira, así, en términos militares. Entonces, a segunda vez, durante un período moi longo, compartín mesa de redacción con Xavier Fortes en Televisión Española en Galicia. Entonces, aí houve unha cercanía a seu pai, pero de forma familiar, casi. Recordo que, por algúns comentarios que facía da vida familiar, eu deducín, e despois constateino nas memorias que acabo de ler, ainda acabei antes das 12. Sí. Cuando las derrotas otorgan la victoria, Xosé Fortes, no ano 2011 creo que se publicou. Constatei aí que Xosé é un apunte familiar, pero é un apunte importante tamén na biografía e no currículo dunha persoa. É un pai, é un avó presente, cercano e despois motivador. Cousa que agradecer moito nun pai, porque un pai motivador leva os fillos a lugares que outros non alcanzan, e el soubo fazer eso, creo que moi ben. Entonces, é a terceira vez que teño contacto coa Unión Militar Democrática en este momento, que acabo de coñecelo, porque non o vira en persona nunca, o sea que estou enormemente emocionada, tamén supoño que vos compartides este momento tamén comigo. E agora, pois, dicir algo da súa biografía. Xosé Fortes naceu no 1934 en Cotobade, en Pontevedra. Por eso nos felicitamos porque este ano cumpre en decembro 90 anos. O sea que con máis razón... Non se nota. En 1953 ingresou na Academia Xeral Militar de Zaragoza. En 1955 era alférez de infantería. Pasou 2 anos en Toledo. En 1957, como tenente, ten como destino Pontevedra, pero poderíamos dicir que Xosé Fortes non é un militar como os demais, porque ten inquedanzas formativas e académicas, como demostra que no ano 69 licenciouse en Filosofía e Letras.
e continuou despois 3 ou 4 anos de formación para o doutoramento. Nos campamentos de Parga, en Lugo, e no de Figueirido, en Pontevedra, Xosé Fortes recibe como reclutas nas milicias universitarias a destacados escritores, políticos e profesores da universidade. Toda a roxería. Sí. Empezando por Beiras e acabando Profesor Procela. Por exemplo. Pasaron pola miña compañía. Eu tamén recordo aquí a Arcadio López Casanova e a Antón Santamarina. Eso estuera comigo en Parga, sí, hombre. Sí, en Parga. Porque sabes que Valle Inclán está no inferno. Ah, sí. Sí. Tamén Eso te sei contalo sí. Valle Inclán está no inferno, según me decían. Non podía falar de como íbamos dar unha conferencia sobre Valles, estaba no Si inferno. estaba no inferno, por eso é. É nos anos 60 cando chega a capitán. Ao mesmo tempo establece contactos cos militares portugueses desde os campamentos de reclutas que teñen lugar en Tui. Por exemplo, no ano 62 asiste a unha cea de despedida dun batallón de Viana que marchaba para Angola. David dos Santos Martelo, capitán do exército portugués, e o capitán da Mariña Carlos Contreras son algúns dos nomes cos que establece relacións Xosé Fortes como representante institucional da UMD, a Unión Militar Democrática. O 29 de xullo de 1975, recordemos que ainda vivía Franco, foi detido xunto con outros 8 oficiais da UMD, procesados, condenados a varios anos de prisión e expulsados do exército. Foron estes oficiais excluídos da lei da amnistía do ano 77, pero incluídos na mesma formalmente 10 anos despois, no ano 87. Gobernando Xosé Luis Rodríguez Zapatero, no seu segundo mandato, o Congreso dos Deputados pediulle ao Goberno que recoñecese os méritos dos oficiais da UMD, expulsados do exército. Por iso, sendo ministra de Defensa Carme Chacón, se lles concedeu a medalla do mérito militar. Benvido, Xosé, a esta víspera do 50 aniversario do 25 de abril. Moitas gracias. Salgo hasta guapo neste resumen que fixeches. Eu vou facer unha pregunta que lles afecta aos dous polo libro que tamén que temos lido aí. Na aportación que fai Margarita no libro este 50 anos de abril na Galiza, que só teño aquí unhas copias, pero... Cando publicas? Non o vira, ainda non acaba de ser, non o vira. Ainda non vira. É un libro colectivo, acabo de verlo. Sí. Bueno, nesa aportación... Ten unha portada bonita. Pero eso de que non nos manden antes as autoras e autores, verdad? Home, que antes mandábanos sempre. Só fixemos para que... Bueno, pois nesa aportación sorprendeume dúas cousas, así por encima. Unha que Margarita, nunca se dixo, eu non sabía, en Portugal era Paula Martins. Paula Martins. Paula Martins era, sí. E faz unha referencia ao capitán Fortes. Teño máis variantes, pero Paula Martins era o meu nome oficial que recibí o correo na editorial Afrontamento. Despois falaremos con máis detalle con... Fago unha referencia a Fortes. Sí, faz ao capitán Fortes. E eu quería saber se o capitán Fortes sabía de ti e ti de él, de alguma maneira se houve algún contacto neses anos finais da dictadura na transición. Mira, eu coñecín a Fortes por foto. A mesma que sale no libro. E eu a Margarita por foto tamén. Por foto. Non nos cruzamos, en Portugal nin aquí. Esta foto, e teño os negativos, tamén mandan esta foto cando estaba en Portugal a que a distribuya e a publicite. Entón, eu saco os negativos. É unha foto preciosa. É unha foto preciosa. E lembras o que poñías? Lembras o que poñías na foto? Non. Pois xo vou decir. Na foto que a min me chega por trás, poñía lonxe de Galiza e lonxe da liberdade, era unha felicitación de Nadal. Era unha felicitación de Nadal, sí. Eu mandei ya a 4 amigos. Aos 4 amigos, un dos 4, fixome a chegar a ti. E entón isto foi publicado na prensa clandestina da Galiza, e foi publicado en Portugal, e traía por si acaso. Por si acaso a necesitaba, que non ya penso pasar e ten as marcas. Pero teño os negativos, é a mesma foto que sale no libro. É como coñecín a Fortes. Bueno, por foto, conoces moitas parellas. Sí, bueno, as cartas escribíanlles normalmente outras persoas, tampouco facía falta. Claro. No, pero bueno, foi así. Por lo tanto, non funciona o meu micro. Bueno, non sei, agora que fago con isto. Non volvo a repetir, escoitastedes, non? Escoitase moi ben, bueno. Porque senón non podería mover a miña mobilia, como digamos, os cachivaches que trouxen poucos. Pero bueno, quero dicir que foi esa a cuestión. Despois sí que fun sabendo del, claro que fun sabendo. E ti, de mí tamén, por foto.
No, eu tamén de ti posteriormente. Sí, creo que ha salido un ano despois ou así. Pero daquela dos primeiro ano nada, porque os militares, eu tiño dito nun libro que Franco sabía moi ben o que é o exército, o que debe ser un exército obediente. Entonces tiñanos moi aillados, é dicir, éramos como mineiros, cunha lamparilla na frente, e só víamos o que tiñamos diante. De forma que ter un amigo ou contactar co xente de Cataluña ou de Madrid ou de Andalucía era unha cousa impensable. O máis que podías chegar era a coñecer capitáns de Santiago ou da Coruña, pero fundamentalmente da tua unidade. O mellor non conocía nin a capitáns de artillería que estaban a 500 metros do meu cuartelamento. E o 25 de abril foi o que nos abreu o horizonte. Dixeron, temos que primeiro temos que ver que algo se pode facer. Os portugueses non se pode dar un golpe de Estado porque aquí en España, coa tradición que temos, nin siquiera para conquistar a democracia valía a pena dar un golpe de Estado. E aparte de eso que era imposible porque coa xente da guerra, procedente da guerra, un golpe de Estado era imposible. Éramos unha minoría absolutamente minoritaria. E, polo tanto, onte facían alusión, publicouse un libro con esa historia, que debatimos na Asamblea de Madrid, debatimos que facer. O golpe de Estado non pode ser, e tal, e a min ocorresome emplear unha frase que agora ten moito éxito, o título dese libro. O que temos que facer é mollar a pólvora deste exército franquista para que a democracia triunfe neste país. Mollar a pólvora significaba descompoñer na medida do noso posible todos os fundamentos ideolóxicos e incluso tácticos daquele exército. E a nosa pretensión era ir colocando nas unidades operativas a xente nosa, a xente de... Pero eso non deu tempo casi prácticamente, porque a corazada e a outra e a brigada paracaidista era un niño de fachas, o sea, absolutamente. Porque Minas del Bocha examinaba todo o capitán que pedía destino ali, se non era tal, borrabo, etc. Entonces, eso foi a nosa pretensión, decir, facer algo, porque o que os militares de Abril non nos fixeron demócratas, non xa pasar a Chile, e ali xa se posicionara a xente dunha maneira ou de outra. Pero o que sí nos dou a idea é que algo se pode facer, algo. E de momento era pornos de acordo a ver se estendíamos a ideoloxía democrática con unhas pretensións intelectuais tremendas, porque pensar que a nosa bibliografía básica para entrar na UMD eran 35 libros daqueles, entre eles o de Tamames e todos os libros gordos e tal, para os militares que non leían moito era unha tolería. O Elías Díaz, todos aqueles libros moi interesantes, pero hasta o Maurice de Berger que obligábamos a tal. Pero non todos leron aqueles libros, pero de algún modo, sí, ler revistas como Triunfo e tal, e salir da prensa ultra, que era unha cousa tremenda. Hai que, máis que volver atrás e ver a prensa da época, e queda un abraiado. Bueno, aí está a cousa, bueno, pero vamos a seguir co vosso turno. Bom, tamén Margarita Ledo, eu acho que Margarita Ledo na OSC non precisa ser apresentada, catedrática emérita que é naturalmente, mas bon, como este acto tamén está sendo transmitido para persoas que non están aquí, dicer algunhas cousas da súa... Non sei se te escoitarán. Queres No. pasamos o micrófono? Sí, eu creo que sí, que... Solo para mí, ¿no? Solo para mí. Pois, comentaba que algúns elementos da súa trayectoria de relevo nas 5 últimas décadas nos campos dos medios e das ciencias de comunicación, nos campos do cinema e do audiovisual e tamén nos da literatura, da cultura e da política de Galiza, nos quais elas ten intervido.
Entre 1978 e 1980 foi directora de A Nosa Terra, do xornal A Nosa Terra. A verdade que eu lembro aquela etapa con moito cariño e con moita gratitude, porque naqueles anos eu iniciábame no xornalismo e algúns dos meus primeiros traballos publicáronse en A Nosa Terra, estando ela de directora. E acho que debeu ser, a pesar de que colaborei con moitos medios na miña vida, bueno, fundamentalmente traballei na Voz de Galicia, mas antes tamén colaborei con moitos medios, penso que foi o único medio de comunicación dirixido por unha muller en todo ese tempo. Sí, naquele momento sí. E con un proceso tamén por publicar unha portada en especial sobre a enfermedade mental. Sí. Depois daquela etapa, no ano 1982, foi bolseira da Fundación Gulbenkian, depois fixo doutoramento en xornalismo e iniciou a súa carreira como docente e investigadora na Universidade Autónoma de Barcelona entre 1983 e 1991, téndose transferido na continuación para a USC, onde foi a primeira decana da Facultade de Ciencias da Comunicación entre 1992 e 1996. Margarita Ledo, todos sabemos que ten na súa trayectoria exitosa, ten recibido moitos premios, eu vou citar algún deles. O seu libro Cine de fotógrafos, no ano 2005, recibiu o premio da Fundación Espais de Arte Contemporánea de Cataluña. No ano 2008, ela ingresou na Real Academia Galega e ese mismo ano foi Premio Nacional da Cultura Galega. No ano 2017, o Premio Tero Pedrallo. No ano 2020, o Premio Cine Europa. E nese mesmo ano, polo seu filme Nación, recibiu o premio á mellor dirección de película española no Festival de Cine Europeo Sevilla 2020. Tamén foi distinguida co Premio Mestre Mateo no ano 2021. Ela pertence ao Colexio dos Brasilianistas da Comunicación, foi presidenta da Federación Lusófona de Ciencias da Comunicación, da Lusocon, presidenta de honra da Asociación Galega de Investigadoras e Investigadores da Comunicación, a AGACON, para alén de outros importantes recoñecementos e unha indiscutible proxección internacional. Hoxe está aquí na Facultade de Filoloxía para falar dun episodio biográfico tal vez non moito coñecido por moitas persoas, mas de enorme relevo. E é como no ano 1974, tendo ela 23 anos, finalizados os estudos de xornalismo e cando se iniciaba na profesión, por causa da súa actividade de militancia política nacionalista, pasou por unha situación de clandestinidade e de exilio no Portugal, que tiña vivido desde o 25 de abril daquel ano a Revolución dos Cravos. Aquela situación persoal de Margarita, se non estou en erro, ela agora vai falar diso, prolongouse desde setembro de 1974 a novembro de 1976. E rememora no libro este de 50 anos de abril na Galiza nun traballo magnífico, repito, que eu recomendo que se lea, porque igual que os outros 11 traballos valen moito a pena, e este libro que se presenta mañá aquí neste mesmo espazo acho que ás 10:30 e que é un libro coordinado por Carlos Pazos Xuxo e Roberto San Martín, que son dous doutores e antigos alumnos desta facultade. Eu teño moi recente a leitura deste traballo de Margarita, podía dicer algunhas cousas del, mas acho que estando ela presente, o mellor é que tome a palabra e que nos comente da súa experiencia naquele tempo. Bueno, grazas. E antes de comenzar o acto, Fortes e máis eu comentamos que somos dúas persoas, como moitas das que estades aquí, que por vontade e por casualidade gostanos traballar. Por lo tanto, esos dos premios ten que ver máis coa adhesión compulsiva ao traballo e facer moitas cousas e moverte por moitos eidos. Por eidos que ás veces ninguén che pide que te movas, claro, por lugares que ás veces naide nos pide que nos metésemos, non? Que fomos nos propias. Pero, bueno, quero dicir que agradezo a presentación tan xenerosa de Xoel, non? O resumo estásme pedindo, entendo que me refira máis á época do Radio Clube Portugués e a esa experiencia, ou, bueno, eu paso... Sí, eu paso... Sí.
se non fose o 25 de abril, como teria sido diferente as vosas vidas, non? Porque Bueno, claro, é difícil, é un desafío augurio, pero sería moi diferente, efectivamente, moi diferente, e dubido que eu estivese hoxe aquí. Pero eu paso a clandestinidade por algo que foi declarado acto de guerra, perdona. acto de guerra, nada menos. Que foi un acto de propaganda, pero como levaba un pequeno mecanismo de reloxería, para que nunha caixinha de Zarias os panfletos saísen en determinado momento e sin arriscar as persoas, Eso é un explosivo. logo máis, un explosivo. É un explosivo, un par de petardos destos que se utilizaban nas feiras, e entón é polo que paso a clandestinidade. E que eso é no mes de xullo, e no mes de setembro a organización onde estaba, que era daquela, bueno, a UPG daquela, estuve entre os 70 e 80, pois decide que convén ter alguén en Portugal e mandanme para Porto, para o norte, porque era a zona, digamos, que nos interesaba, non? Igual que... E tuve un valedor que ti coñeces moi ben, que foi Corbacho, o comandante da rexión militar do norte. Que morreu moi novo. Morreu moi novo. Morreu aí 20 anos xa, sí. A última vez que o vi foi nun congreso do MES, do Movemento de Esquerda Eu Social. coñecía moito porque era moi amigo de Rosa Coutinho. Sí. Eu sempre que iba a Portugal comía na casa de Rosa Coutinho, que era posiblemente o mellor amigo que tiña eu no 25 de abril. A súa casa era a miña casa e el viña aquí tamén a miña. Cando foi os mites de Otto, 18 mites aquí en Galicia contra a entrada na OTAN. Contra a OTAN, sí. A ti viñera Costa Gómez unha vez tamén a falar contra a OTAN, non? Non chegara a vir Costa Gómez a falar aquí nun mitin contra a OTAN, non? Non recordo. Que era moi diferente xa Costa Gómez deles, non? Costa Gómez era unha cabeza privilexiada. Eu quedei asustado na entrevista que lle fixen para nos 20 anos da Revolución, encargou unha voz de Galicia varias entrevistas para facer un folleto de 16 páxinas sobre o 25 de abril, 20 anos despois. Entrevistei a todos eles, a Vasco González, que xa conocía incluso da clandestinidade, porque con Vasco só me vira na clandestinidade, pero Costa Gómez non conocía. Resulta que Costa Gómez era de Chaves, e a madriña de Ourense, é antepasado de Ourense. Sorprendeume aquela posición moi galega, pero sobre todo sorprendeume a lucidez, como vía a Revolución, o sea, nada que ver co aquel personaxe que le describe desta maneira, falando de Spínola. Bueno, Spínola era un bo xinete, tiña unha gran, chegou a ser olímpico, e tiña unha gran estampa a cabalo, pero sempre acababa caíndo. Sí, bueno, e caíndo rápido, menos mal, caeu rápido, menos mal. O 28 de setembro e caeu o 11 de marzo. E ele, Costa Gómez, mantúvose sempre moi fiel á Revolución, un personaje, pero unha cabeza privilexiada. A mí pareceume sorprendente a lectura que me fixo 20 anos despois daquel proceso. Fíxate, acabas de decir dúas datas, 28 de setembro, 11 de marzo, que na miña estadía en Portugal son moi significativas. Primeiro, porque eu vou para ali en setembro, mandanme a Lisboa, vou a través da Luar. A ti fuches a setembro en Lisboa? En setembro do 74. E mandanme para Lisboa. E entón xa me decatei eu que a Luar non era a organización coa que nos podíamos traballar, porque a Luar non tiña como tal estructura. A Luar, de feito, tiña un periódico que se chamaba Fronteira, porque andaban dun lado para outro durante a dictadura pasando, pero non había, e claro, o que pasa é que tiñan un representante público moi coñecido que era Palma Ignacio, que fora aviador, fora o que panfleteara a Figueira da Foz desde o ar, etc. Bueno, entón, volto para Porto a través da SIDAC e dos cristianos de base, do Fuguillas, un cura que estaba na UPG, José Manuel Iglesias, e que me fai o contacto, digo, porque eu mando recado dicindo, aquí non fago nada. Aquí non fago nada. Se neste momento o contacto é Lisboa e Luar, aquí non fago nada. Entón, dicenme, digo, quero irme para arriba. Claro, polo menos estou máis perto, non? Tiraba chomiño. Tiraba momiño e despois que estaba máis perto e hai que buscar... Entón, danme os contactos co Centro de Información e Documentación Anticolonial, que era onde estaban moi ligados ao movimento de esquerda socialista, o MES, onde estivo Corbacho. E entón veño e xa me meten en Porto na casa dun deles, que se chamaba Antonio Melo, da casa dun militante.
porque obviamente non había onde estar, e eu non figuraba en ningures, quer dizer, eu non estaba, non me tiñan localizado en Portugal como se chamaba a daqui? Ahora sale a PIDE, pero a daqui, a Policía Política, como se chamaban? Os gris, non eran os gris, como se chamaban? Os sociais. A Policía Social. E por eso tiña outro nome, outra identidade, e por aí. Por lo menos facer eso para disimular, non? Non é difícil. Eu chamaba Manuel Sánchez. Manuel Sánchez. A mí me puxeran veles o nome, Paula Martins. Eu non sei como foi con Paula urxencia, Martins, e dixen Manuel Sánchez. Bueno, pois si, algo así pasei todo o normal. tempo, Algo e normal. daquela viaxar era unha cousa tan distinta de hoxe que eu, na miña vida, me pediron o carné porque eu sacaba os billetes a nome de Manuel Sánchez, Manuel sobre todo Sánchez, para que non claro. fixera Sí, sí. seguimento. Sí, sí. Entonces, nunca tuve para ir a Barcelona, Madrid e tal, eu iba a Manuel Sánchez e viña, Claro, e ya nunca me estaba. pediron o carné de identidade. Pois o- Agora fante desnudar casi. Sí, agora xa non tes esa posibilidade de... Bueno, total, que o primeiro acto público en que eu observo en Porto é unha barricada na Baixa o 28 de setembro, que estaban parando todos os coches para controlar o intento de golpe de Espínola, que estaba por detrás de Espínola. Pero Espínola daquela zafouse un poquinho, o sea, quedou a... Porque antes fixera unha maniobra como si el fose un dos adalides da descolonización e cousas así. Bueno, ele era un grande impostor, porque eu teño documentos do seu centro de propaganda. Un grande impostor. Un grande impostor. Os documentos de propaganda que estaban, que era o que lle chamábamos o papeliño, tiña 60 páxinas e explicaba como fora o golpe de Estado, a preparación do golpe de Estado en Chile, por exemplo. E a intervención do diario El Mercurio. Era fantástico, o papeliño. Bueno, eso era Espínola, esa parte, o jinete, sabes, que se mantiña con eso, ali arriba. Bueno. Sí, pero caía. Caía. Entonces, 28 de setembro, barricada na Baixa. E era, de calquer xeito, eu a veces digo, sempre o dixen en plan colonial, entonces agora non o vou repetir polas cámaras, e non contaría, non digo despois no café. Porque isto das cámaras tamén é unha trampa, despois nunca sabemos o que queda grabado. Porque temos cámaras, Bueno. Entón, se non diría o que iba a comentar, a anécdota. Pero non quero, non é nada... É unha anécdota, pero tampouco quero que se interprete mal. E, bueno, ese é o primeiro acto en que eu vexo o que pasa a pé de rúa, que é importantísimo en Portugal. Quer dizer, aquela desorganización, autoorganización, desobediencia, quer dizer, as leis tanto tiña, Entón, había unha especie de insubordinación constante en relación á memoria da dictadura. E un empoderamento. Realmente eu vivían ali que a xente... Da sociedade. Sí, da sociedade. A sociedade... O 25 de abril inician os militares, pero realmente... Despois aí o arrastre a xente que o convirte en un proceso revolucionario é a actitud da población civil. Sí, é así. E o 11 de marzo, que o 11 de marzo, que foi impresionante ali, que estábamos pegadas a radio... Estuvo a punto de ser fatal. E eu creo que foi... Como se chama? Durán Clemente. Durán Clemente o que toma a emisora nacional e advirte e fai un comunicado polo 11 de marzo para a poboación, porque aquilo non se sabe. Bueno. E o 11 de marzo, a resultas do 11 de marzo, remata o meu programa na Radio Clube Portugués. Por eso digo, sí, despois podemos falar. Porque a radio, e era o que te iba a comentar, o detalle que eu conto, eu fago ese programa a través de un grande contacto noso que era Viale Moutiño. Viale Moutiño era xornalista, escritor, en moita relación aquí, sobre todo con Manuel María, moitísima, viña moito, tiñamos ido a... Manuel María non perdoaba nunca os capóns de Vilalba, entonces alá íbamos a Vilalba aos capóns, non perdonaba as troitas do Incio, alá íbamos ás troitas do Incio, e Viale, que non ten nin tiña coche, sempre estaba, porque eran grandes convocatorias. E entón tiña moita relación, e mesmo cando eu estaba estudando en Barcelona, fora unha vez a Porto con outra colega que tamén facía xornalismo, que era de Donosti, e el moveronos por ali, aloxábanos, porque claro, era neste sentido, non como nos movíamos. Entón, Viale fora un grandísimo contacto, el tiña publicado xa Introdución ao nacionalismo galego, e foi o que me dera contacto, como era xornalista, cos conductores e os responsáveis dun programa de tarde destes que duran varias horas que se chamaba O Norte Día a Día. E ali, un día a semana, había un espazo de 15 minutos que era o que eu facía de maneira anónima, pero introducía e despedíase o locutor portugués. Anunciaba unha especie de índice.
En xaneiro, aparece por o cuartel xeneral alguén enviado dende Galicia, e eu supoño que a única persona que lle poda dar o contacto eres ti, para que vaya ali. En xaneiro do 75. 75. Sí. Bueno, non tes por que decir o nome, te vou a decir o que fixo, o que intentaba facer. Era acabar con ese programa. Sí. Sí. E entón, o único que pasou foi que primeiro baixo a consigna de que socavaba a unidade antifascista. Un programa que era, se o escoitades, porque están no arquivo sonoro do Consello de Cultura Galega, un programa que era de noticias, por exemplo, se tú estabas na cadea, pois había que decirlo, ou se había o proceso de Abaforés, por exemplo, salía. Había todo un sector antirrepresivo, as noticias antirrepresivas, e outro de divulgación para dar a coñecer aos portugueses quen éramos, que non tiñan nin idea. Eu non sei se ti tuveches a mesma percepción. Sabían moi pouco de nós a nivel de Galicia. Bueno, nos contactamos enseguida con eles. Bueno, porque vos era un contacto corporativo tamén. Corporativo, claro. Pero despois das cuestións políticas aquí, é moi pouca historia. Sabíamos nós máis de Portugal que eles de Galicia, que eles de España. Mais, sí. Bueno, total, que a cuestión era o programa que socavaba, e eu dixen, bueno, e entón o que me mandaron foi entregar os guiós cada semana. A censura. No, pasaba por dinamización cultural do MFA. Lembras quen estaba á frente? Sí. Bueno, e entonces pasaba por ali, nunca tocaron unha coma, Nunca tocaron unha coma. Pero se ve que houve reincidencia na visita, porque dunha vez que entrabas ali era moi fácil entrar, Eu entraba no cuartel xeneral e entonces, mentre agardaba, falaba cos soldados, e entonces decían, e pasou a ser esa voz, que eu era parente do Corbacho. Eu iba como parente do Corbacho. Sabes que a muller do Corbacho era española. Ah, non sabía. Con eso eles deduciron os soldados que eu era parente do Corbacho. Entón entraba ali, tal cual. Realmente o Corbacho era inmenso. Eu debolle moito, aí teria que decir que lle debo moito. E entón, nunha desas, entrevístome con Fonseca, co capitán Fonseca, que era o responsable de dinamización cultural no norte, sobre de novo o programa de radio. Que me dice, oye, que... E era unha entrevista tan surrealista que me dice, por que ata me chegaron a comentar que você podía ser da policía? E eu quedo así, consternada, e digo, vostede saberá. Non lle podo a eso contestar. Bueno, entón, o programa seguiu, pero truncase xa con estas cuestións. E o propio Fonseca, despois, e de dinamización do MFA, cando organizamos, eu xa como profesora da Facultade de Letras, en xuño dese ano 75, as primeiras xornadas de cultura galega no Porto, é quen as financia xunto coa Gulbenkian, que dicir, o Cartaz. A Gulbenkian tamén? A Gulbenkian tamén. Que despois editamos un libro. Sí, porque, vamos a ver, no momento en que estás, realmente, no momento en que estás, e tes as entrevistas, e te ven a cara, e muda completamente tamén eu tuve moita sorte. Sí, realmente, eso que decimos de que hai un gran movimento popular, tamén hai un gran movimento solidario. Quer dizer, a solidaridade era absoluta. E entón, eu entro a traballar na Facultade de Letras, teño que pedir a Barcelona o expediente, Costa Clavel, que o vai buscar a propia Escola de Xornalismo, eu entro a través de Abelás Núñez, que naquele momento era secretario xeral de Deportes, algo así. Non era... Entón, que fala con Óscar López, que era o que sería aquí o decano, o director da Facultade de Letras, e decide o claustro da Facultade de Letras incorporarme. E paso a ter, un salario pequeno, pero que me permite mercar unha máquina de clichés electrónica para pasalos cara aquí, toda unha serie de cousas. Quer dicir que... E iso é unha acción dese tipo. E a Gulbenkian, eu lle mando unha carta co programa das xornadas, e despois chega diñeiro, cando se aceleráramos as xornadas, na que interveñen todos os que tiñan relación co galeguismo, que era moi importante. Aquí estaba Manuel Rodríguez Lapa, aí estaba Xacinto do Prado Coello en mesas, despois había cine, paga o MFA traer unha película de Carlos Velo que se chama Universidade Comprometida, que é sobre... Non coñecín, non, porque esa película, e podemos ver, esa película era sobre o proceso en Chile. Sí. Entón, quero dicir que o propio Fonseca e o propio MFA, cousa que sería insólita pensar isto no exército español,
Ainda hoxe, non sei se Absolutamente. ainda hoxe teñen dinamización cultural. Eu non podo entrar, non teño plaza na residencia Claro. militar de Ves, Madrid por eso. todavía. E son Bueno. coronel do exército, realmente amnistiado, Claro. pero cada vez que pido unha plaza, incluso para actos oficiales organizados polo goberno. Non teño plaza. Bueno, pois un pouco este foi o proceso, digamos, do 11 de marzo. Claro, o 11 de marzo houve unha tensión moi forte, ali empezou realmente unha fase moi radical contra o goberno Vasco Gonçalves, Que terminou co documento dos 9. que terminou co documento dos 9, onde estaba Que Melo redactou Antunes, Melo, e despois o 25 de novembro. O contragolpe, o 25 de novembro, que iso xa é definitivo. E a partir do 25 de novembro, xa agora dou un nome máis, isto é unha especie de agradecemento público, a partir do 25 de novembro houve unha especie de caza ao e á estranxeira, porque antes non había nin control. Que eu estuve en Alilla, era profesora na Universidade de Porto, e sin identificarme tamén, prácticamente. Eu funcionaba en paralelo con 2 ou 3 identidades, pero a partir de aí, porque houbera toda aquela campaña de que os cubanos iban a invadir dende Angola a Portugal, na prensa, pero tal e como vos estou dicindo, parece agora mesmo unha frase de cómic, pero era así, porque eu fixera un traballo cos alumnos e as alumnas, sobre todo, que eran alumnas as que iban a lingua e cultura galega, sobre todo o tratamento na prensa desa ameaza de invasión, e era, bueno, fantástica. E entón, eu xa recibira, quero dicir, viñeran a partir dos feitos de agosto aquí, cando hai o asesinato de Reboiras en Ferrol, pasaran 9, 10 persoas para lá. Estuveron pouco tempo, hasta que puderon empezar a regresar. Pero había unha delas, Carmiña Braña, que estaba exiliada en París, que xa viñera un pouquiño antes, viñera en xuño do 75, e estaba ali asentada, porque estaba como refugiada, non podía volver tampouco, e foi amnistiada cando a min, fomos as dúas ao topa a Madrid. Entón, a partir de novembro, eu digo, temos que poñernos un pouco, normalizar a situación, porque en calquer momento desaparecemos. Eran as cuestións da rede bombista da PSP, da Policía Judiciaria. Cambiou todo. Bueno, mudou todo. Os militares estaban na cadea tamén, estaban perseguidos. As iconas do 25 de abril estaban todos fora do exército tamén, ou mandados ás quimbambas, ou moitos xa se largaban para Angola ou para Mozambique, que xa eran independentes, ou estaban realmente nunha Aquele situación. Costa Martins, te acordas? Costa Martins. Bueno, eu tuve colegas que eran dos capitais que pasaron a clandestinidade e nese momento non eran militares. Eran abogados, tiñan outras profesións, pero como participaran... Pero militares de Abril tamén. Foron militares de Abril. Costa Martins era ministro de Traballo. Era ministro de Traballo, sí, exactamente. Bueno, total, que averiguo un pouco, porque o gobernador de Porto era Cal Brandão, do PS. E a partir do 25 de novembro desconfiábamos moito do PS, porque fora moi avalado por Mario Soares o 25 de novembro. E entón eu infórmome, a través dunha abogada do Partido Comunista Portugués, co que mantiñemos unha relación moi forte. Sempre hai esa idea de que o nacionalismo galego só se relacionou co que se chama, entre aspas, esquerda radical. Bueno, o Partido Comunista Portugués era prácticamente o que mobilizara toda Fonseca, era do Partido Comunista, o que mobilizara os militares e os que os organizara, non? Había esa experiencia que xa viña de tempo, non? En que intentara facer Lister na República. Lister veu de Moscou co encargo de organizar os cuartéis. Despois tuvo que organizalos xa co golpe de Estado en acción. Pero bueno, empezaran con eso. Bueno, isto yo digo para a miña colega que viu a película hai anos en Políticas, organizada por Víctor Santillán e por Mercedes, non? Bueno, entón, ela dime esta frase, dime ela, a Cal Brandão, porque era de quen dependía, de quen podía, digo, Cal Brandão, díceme, pode facer unha política de dereita, díceme así, pero é incapaz de unha chafullice persoal, o sea, de facer unha atrapallada a nivel persoal, e digo, xa está, alá vou. E a través dun sobrinho del que coñecía, pois fomos, eu e Carmiña Graña Penedo, a falar con Cal Brandão. E entón, de novo, esas casualidades. Cal Brandão, parte da familia de Redondela. Tiña esos lazos, foi unha conversa amistosa, e eu lle digo, mire, eu levo aquí dende setembro do 74, xa estábamos en novembro do 75, traballo na Facultade de Letras,
fago actividades de apoio a miña organización e relacionome con tal. E esta compañeira estivo en Francia dende o ano 72, porque estaba en Barcelona cando eu preparei a pasaxe de fronteira para Francia, e digo, e necesitamos papéis. Somos unhas sen papéis e necesitamos papéis, e neste momento non podemos de outra maneira. Cal Brandán, o gobernador militar, con unha presencia fantástica, é dicir, enorme, eran enormes a veces, por lo menos a mí me parecían. Levanta o teléfono, chama a PJ, a Policía Judiciaria, que estaba ali na batalla, moi perto, e dice, oia, teño cá dúas galegas, fico por elas, o sea, dou palabra por elas. Van para aí e lle preparan os papéis. Tal cual. Claro. Isto El poder. E hai que exercelo. Claro. Non podes andar dicindo, bueno, teña aquí unhas rapazolas, non sei que. Tú estás perdido. Fico por elas. Fomos para a batalla, a Policía Judiciaria mirábamos como se fósemos extraterrestres e saímos dali cos papéis. Quer dizer que, polo tanto, é incomparable. Eu creo que non se volverá a repetir, nin se repetiu máis un tipo de revolución como a do 25 de abril. Bueno, xa te din aí todo o que querías, non? Eu agora se me dá unha pregunta a Margarida. Cales serían as leccións que aprendeu o nacionalismo galego da revolución do 25 de abril? Non, de verdad que eso non che podo respostar, porque naquel momento, refíreste, porque claro, muda moito, é dicir que... Refíreste a hoxe ou naquele momento? Non, refírome a despois, correlativamente, cando que o ocorrido o 25 de abril, coa túa presencia ali, e outra xente do nacionalismo galego perseguido, transformando. Que expectativas tiña o nacionalismo galego para aprender do que ocorría en Portugal? Bueno, eu coido que eran tan diferentes as situacións que, bueno, viuse moi axiña, non? No que foi a transición, moi diferentes. Pero eu coido que sí, que o que aprendemos, en parte, é a establecer relacións. Date conta que era, obviamente, o tipo de relación era únicamente galeusca, prácticamente, e con algunha organización máis, pero que non había gran tradición, tampouco era unha organización pequena, é dicir, que non había gran tradición de relacionarte con nin das políticas de alianzas, non? Que era unha cousa que sempre se desconfiaba, bueno, tamén en Portugal, non? Porque recordo sempre, como se chamaba, Oliveira Martínez, un historiador, César Oliveira, que era do mes, un historiador, decía sempre a falar da liberdade dentro do bloco revolucionario. O sea, todo aquilo que se pode permitir no bloco revolucionario, libertad de expresión, pero non fora. E aquilo non había que non entendese. Recordo moi ben tamén, e iso non te estou contestando, pero, por exemplo, unha cousa que aprendín e que aprendimos, lembro a campaña de divulgación da nova Constitución, que era a Constitución máis progresista, desde logo de Europa, e unha das máis progresistas, con nacionalizacións, con toda unha serie de dereitos garantidos, moi progresista. Camiño por socialismo. Camiño por socialismo, era tal cual. E entón desenvolvían a través da dinamización do MFA e de outras estructuras, pero a dinamización do MFA era importantísimo, porque o MFA, de feito, foi empurrado cara aí, polo movimento cidadán, polo movimento pola sociedade, empurrado a tomar posicións políticas. De feito, moitas veces se falaba deso. Non é insubordinación, é un acto político. Cando decían dentro das estruturas militares, isto é indisciplina. Resposta de Vasco Greso, non é indisciplina, é política. Claro, o sea, estaban rompendo, digamos, o monolitismo interno e a obediencia de vida, non? De aí dentro. Total, que... Tú párame porque eu me vou fago excursións a Tutiplé e non sei que lle iba a contar realmente. Ahora vai preguntar Sfer. No, vale. Bueno, en todo caso, que esa aprendizaxe da relación co outro creo que foi importantísima. Tarda sempre en estabilizarse, non? Dentro das trayectorias políticas, non? Porque, bueno, hai vaivens. Pero o que non é comparable tampouco é o nacionalismo naquele momento, no ano 75, que era moi de resistencia, moi de accións para darse a conocer. Date conta que cando eu paso a clandestinidade estaba no Ideal Galego e a primeira pequena noticia, un solto así que sae nunha páxina, o nome da UPG e montase un revuelo que ven inmediatamente hai unha orden. O director, que era un gran director, Rafael González, de Cristianos polo Socialismo, era sevillano, que nunca máis aparece o nome, que era así, a cuestión era que non existises porque non se sabía de ti, non? Só se sabía directamente. E entón, bueno, eso era moi diferente o que podemos falar hoxe do que é o nacionalismo, non? Coa forza
que ten xa nas institucións e a nivel social tamén, sobre todo a nivel social tamén. Eu tuve unha entrevista co PEGA naqueles anos, antes da detención, e sorprendeume o primitivismo. Xa non me acordo os nomes, pero todo o seu interés era polas bombas, polas mechas, Entonces, aquí podo decir quen era, por nada, todo nada. aquilo, e eu botei armas á cabeza. Oxe está na dereita a persona que se viu. Eh? Oxe está na dereita a persona que se viu contigo. Está na? Na dereita. Casi todos estos Intentou facer o extremos. meu primeiro paso e casi me afogo. Si, eu sorprendeu moito Pistola porque, en vez de política, falaban de min, demandaban de min instrucción militar, o sea, instrucción de explosivos. Querían un curso de explosivos. Pero quero dicir que eran tempos de pensar outra cousa xa. Eu creo que... Bueno, falo dos dous que viñeron, tres que viñeron en nombre do PEGA a entrevistarse comigo, pero o PEGA non era aquelo, pero que aqueles tres eran así, sí. Bueno, eran tempos así. Bon, pois eu quería preguntarlle a Xosé Fortes. Neste libro de memorias de que falou antes Áurea, de cuando las derrotas otorgan la victoria, vostede conta un episodio que tal vez haxa alguna persoa aquí que non o coñeza, e que, bueno, naquele ano, acho que no ano 75, esta facultade de filoloxía, a facultade de filoloxía da USC, se non estou en erro, foi fundada no 75, e agora se cumplen 50 anos, perdón. Mas, justamente un poquinho antes, vostede estuvo a punto de ser profesor do que sería esta facultade, o sea, antes era Filosofía e Letras, por un convite de Manuel Díaz y Díaz, que lle fixo... Sí. Porque parece ser que vostede que se candidatara a unha vaga de profesor de Historia na USC... Eu fixera a tesina coa Molleda, e a Molleda queríame propoñer para de profesor axudante, porque eu quería buscar unha vida na universidade ou no ensino secundario e facer a tesis primeiro, porque no exército non estaba a gusto. Entonces, naquela preparación da tesis e tal, a Molleda foise para Salamanca, de vicerrectora para Salamanca. Entonces, Santiago eu quedei descolgado, e dixomela, fala con Díaz, de todos modos vai a ver a Díaz. E fun a ver a Díaz Arzúa. E Díaz dera o curso de doctorado, La cultura latina del siglo VI. Un cursazo. O Díaz estuvo espléndido. Eu fixenlle un traballo sobre o curso que lle sorprendeu, bueno, dou unha man, o abrazo, e dixomel, no, eu na facultade de Historia non, eso depende do decano, que era aquel de arte, aquel profesor de arte, e dixomel, pero eu podo che dar unha plaza de profesor de latín, porque eu fixera, el notou que no meu traballo usei moitos textos latinos así a correr e tal, e ademais mirou que votara os 2 anos comuns nunha convocatoria, e, polo tanto, como lo lexo a probar os 2 latinos e os 2 gregos, era tela marinera. Entón, ele dixo, pero tú latín, quen te dou clase de latín? Dixo, un profesor de Pontevedra chamado Sanz, e doume clase de latín e grego, pero douvos para sempre. Quero dicir que eu despois terminei gañando cartos dando clase a xente que suspendía na universidade con moralejo, e dándolle clase porque aquilo de enseñábase moi mal. Moralejo era un profesor espantoso, non sabía enseñar, sabía bastante de latín, non demasiado, pero sobre todo non sabía enseñar, era un caos. Entón a xente pensaba que traducir era adiviñar aquilo. Traducir lógica. Os latinos, nese sentido, a sintaxis é como é. Entón, tuve bastante éxito. Ganei moitos cartos con profesores privados, con chavales destos da universidade e dos da María de Sexto e tal, naqueles anos en que estaba facendo o doutorado e todos aqueles cursos. Foi así. Sí, conta aí nas memorias que
outro profesor da USC, da Facultade de Historia, que lle pediu, anos despois, como unha especie de desculpas, Eiras. Sí, porque Eiras, que se sentiu un pouco culpável de que você non entrase de profesor. É que solicitei a beca Mars para deixar o exército, a beca Mars para facer a tesis, e dixen, coa beca Mars pido xa baixar no exército, pasabas a supernumerario, ou non me acordo, non pedía a baixa, pedías un pouco a excedencia. Entón, coa excedencia, un ano ou dous, coa beca Mars, arréglome, fago a tesi doctoral, la Milicia Nacional, que era o brazo armado do progresismo no século XIX, que, por certo, terminou publicando unha tesis cando salí da cadea. E dixen, xa non podo nin terminar a tesis. Eu non son doutor, por tanto, por esos motivos. Eiras estaba no tribunal. Un alumno del presentábase cun traballo sobre a fidalguía aquí en Galicia ou algo así, no Morrazo, creo que era. Entonces, sorprendeu-me moito porque chega á cafetería e dixo, señor Fortes, quería hablar con usted, tal. Dixo, encantado, tal, tomamos café. Dixo, yo quiero decirle que fue el que incliné el voto porque estaban empatados 2-2, le incliné el voto para que usted no tuviera la beca Mars, para que se la dieran a mi alumno e tal. Dixo, bueno, pero usted defendeu o que lle parecía ben, a mí non me parece mal e tal. Quedou moi sorprendido de que o levara ben, que non... Pero chamou a atención aquilo. Sin embargo, nas clases, cando lle propuxen no último ano, eu quería venir por la universidade, matricularme por oficial, pero non estou seguro de que me dejen venir máis que 2 días a la semana, ou así. Entonces, de ninguna manera. Usted matricúlese por libre, e como libre, si quere asomarse a alguna clase, venga. E cando repartía papeles para facer as traducción, para transcribir e todo eso, a mí nunca me daba, unha sensación tremenda. Tuvemos ali un choque de trens. E logo, doume notable en historia, no examen final, porque examinei cos libres, e doume 2 notables en historia moderna e de América. Veume a dicir, coño, estuvo bien o seu examen, tal, moi ben. E logo debeu cavilar, este rapaz estaba daquela, xa metido nestes rollos, e eu fastidiei a culpa de que detuveran é miña, porque se lle deran a Mars, pedía a excedencia, e tal, e de algún modo veo así, é unha anécdota curiosa, nada máis. Na traseira, non? A culpa. Sí, pero a min Díaz ofreceume traballar como profesor de latín no seu seminario. Alá foi na súa casa de Arzúa, que estaba de carpinteiro reparando ali un cuberto. El cun martillo e cun mono, o sea. E dixome, pasa para dentro, tal, se te queres bañar na piscina, que tiña ali unha pequena piscina, bañate, tal e tal. Eu non podo facer nada porque o decano, en historia o decano xa ten aí os profesores escollidos. Pero en latín podes vir a miña e tal, e eu non era de latín, non era de clásicas. Pensei que para ir a súa cátedra, ao seu departamento, había que ser de clásicas, porque eu era de historia, fixera só dos cursos comuns. O sea que se chega a aceitar a praza de profesor de latín, a mellor continuaría en filoloxía e xa non habería máis exército, ningún MD, tería sido unha vida completamente diferente. Somos o que pensa que planifica a vida está equivocado. Somos fruto das circunstancias. Vamos entonces ao ano 75, cando ainda vivía Franco e son detidos. Barallas os delitos de sedición e rebelión, proposición para a rebelión militar. Visto hoxe con perspectiva, como ve aquela acusación, tendo en conta que non estaba claro de que os como veo todo o mundo, porque nós tiñámoslo claro. Nos nosos debates todos renunciábamos e denostábamos todo o intervencionismo militar. Por lo tanto, como íamos planificar unha rebelión se nos rexeitábamos calquer intervencionismo militar? Os militares o que tiñan que facer era deixar a política que gobernar o mundo, que era o seu papel, e eles defender o país ás órdenes do goberno, porque os militares son os encargados de defender o país ás órdenes do goberno. Iso que se esquece ás veces que o 36 os militares coas armas que lle era a República para defendela subleváronse contra a República. En algún momento, dado que ainda estaba vivo Franco,
e aínda despois, temeron en algún momento ser fusilados? Non, esa é unha anécdota que me fai moita gracia, porque os militares acostumamos a facer este problema, propostas, e as propostas poden ser infinitas, logo desbotanse e quedamos en dúas. Entón, na reunión que houve en Madrid, unha vez descoberto o MD, máis ou menos, que aquí había algo que se movía, houve unha reunión en Capitanía de todos os generales de Madrid, presidida por Campano, e entonces decía, bueno, ali o xefe do Servicio de Información, que despois foi xefe do Estado Maior do Exército, personaxe indigno de ser militar, porque as follas informativas que emiteu el, unha das quais, por exemplo, decía que a miña muller ganaba a vida tendo un prostíbulo, o sea, fíxate a onde chegaron as... Iso pasou por as casas militares, claro, que pasaba por todas partes. Ese personaxe, pois, informou de que había un grupo de militares de ideas democráticas e tendencia socialista, xa afinaba. Afinaba un pouco. E que había que tomar medidas. Entonces, as medidas que propoña eran tres. Unha eliminación, outra corrección judicial e outra corrección menor, arrestos de uns meses, tal, por aí. Eliminación era o tal fusilamento. Eliminación era tal fusilamento. Tían dúas variantes. Unha, vamos a echárselo a ETA, e é unha reunión de militares destos, los de ETA, que son tan bárbaros, los masacran, e outra, se resisten a la detención en un tal, e las fuerzas de orden público tuvieron que disparar contra ellos. Entonces, Milás del Boche, nesa reunión, pideu o parecer do xurista, que era un tal Fernández de Somoza, do coronel xurídico, que os demais non sabían de leyes, e os xuristas eran abogados que ingresan no exército e tal. El dixolle, isto que me estáis contando é unha cafrada. A palabra cafrada. E dixolle, pero el problema non é a calificación, el problema é que estas cosas siempre terminan sabiéndose. E iso acabou co chollo. Dixe, non, se vai a saber algún día, de ninguna maneira. Entón, vamos a ver que facemos. Arrestámolos ou procesámolos. Entón, predominou a idea de procesarnos, entón, Milás del Boche é o que fai o parte por escrito de que hai os militares que se reuniron en dos ocasións e tal, é o motivo da reunión, pero todos despois, o Somoza foi o que nos contou a proposta, as tres propostas. Anos despois. Visto co tempo, co perspectiva do tempo, o que vos propoñades, de alguma maneira, foi asumido polo exército hoxe en día, ou non? Que cousas cambiaron no exército? Home, cambiaron moitas para ben, pero non demasiadas. É dicir, eu sou un individuo mal visto. Quero dicir, eu penso que Incómodo. Mal visto por ser demócratas, é dicir que hai 5 anos, que cada 5 anos ou 10 celébrase unha comida no aniversario da fundación da Academia Xeral alá 1882 en Toledo, porque aqueles anos había os da guerra e os da Xeneral, e os da Xeneral de antes da guerra e os da Xeneral de despois da guerra. En estas comidas normalmente había 2 discursos, incluso, un antes da guerra e outro da guerra. E os da guerra non aparecían, non estaban invitados. E síguense facendo, e hai 4 ou 5 anos fixeron unha en Pontevedra. Entón chamaron un compañero meu, 5 anos debe haber, Paco Fernández de Córdoba, e dixolle el, de acordo, dixeron, que a comida é tal día. Dixo el, a Fortes non precisas invitar o que xo aviso eu. E dixeron, a Fortes non invites porque se ven Fortes non vamos nós. Isto hai 5 anos. A min eso sorprendeume porque tiña boas relacións, tiñame invitado o xeneral da brigada, 2 xenerales da brigada a comer un día, a visitar a brigada, tratándome casi como superior deles. Quero dicir que, sin embargo, os meus compañeiros, eu creo que están moi doídos porque se non existirá o MD, todos eles podían haber sido demócratas. Demócratas, claro, era o que te iba a decir. E a existencia da UMD
non lle dou a coartada, entonces aí ten unha espiña terrible. O coronel que no 36 se sublevou en Pontevedra, Manuel Casal Salón, que vivía 2 pisos encima da miña vivenda, cando salín da cadea, mandoume pola porteira o recado de que me invitaba a tomar café. Ademais, chegar, dixome, te invito te invité a través da portera, perdona, para que se enteren todos os vecinos de que yo te invito. E quero decirte que a mí ya me echaron del ejército 2 veces en tiempo de Primo de Rivera, cuando aquello de la artillería, y sé lo que son estas cosas, pero tú sigues siendo la persona que yo conocía y que te respeto mucho, y por lo tanto aquí tienes un amigo, y cuando necesites algo, aquí estoy yo, e tal. O fillo tardou 30 anos en falarme. O fillo que estudiara comigo. E o pai esa relación. Eu notei moito que esta xente da guerra, ele tamén me contou que pensaban que era outro Primo de Rivera ao principio, a noite aquela. Pero foi tremendo. Todo o Calvar, todos aqueles militares, Cebrián, que estaba arriba, que posiblemente non ascendeu a xeneral polo abrazo que me dou públicamente tanto do goberno militar. Ali un día cando ele salía e pasaba eu, forte está, e aquelas cousas, non ascendeu, normalmente ascendían todos os que mandaban unidades de coronel. Entonces, ese mundo está así. Está así. Eu non nego-me a responder por que os coroneles, por exemplo, das residencias. Ferrol, a miña muller que fixo a carreira tardía, que fixo a carreira cando eu estaba na cárcel, empezou, porque había que buscarse a vida. Entonces, a miña filla tamén facía carreira, entonces, prácticamente fixeron as xuntas. Entonces, recién terminada, deron unha plaza de penene ali en Pontevedra, despois en Ferrol, o ano seguinte. Era unha plaza de 3 meses, aquelas sustitucións, e fomos lá os dous, e eu xa me puxeran como coronel, e dixen eu xa me amnistiaran, e entón fun alá, e cheguei á residencia, estaba o capitán ali, e dixen, mira, son o coronel Fortes, quería saber se tedes habitación, que miña muller está aquí cenada, e dixo, habitación, temos media residencia vacía. Dixo, bueno, pues nada, pues entón dame unha habitación, e tal. Entra dentro, e volve coa cara lívida, e dime, mi coronel, me dice el coronel que está completa, que la residencia está completa. E tuvimos que ir a un hotel. Quero dicir, desas, sei moitas. Varias, non? Cando foi o homenaxe a ministra Chacón e todo aquilo, porque se vas a Madrid de turista, é lógico que che den ou non che den, por según haxe, pode non haber. Pero a mí dicíamos o gobernador daquilo, temos sempre 6 plazas para actos oficiais, porque se ven de fora hai que reservar, porque hai un acto oficial, ten que vir o xeral de Pontevedra, ten que vir un coronel de tal sitio, temos sempre reservadas tal. Entón, eu iba a un acto que homenaxe a Carme Chagón, cando morreu, despois fixo aquel libro tal, que eu propuxena para a capitana da democracia, e aprobouse todo aquilo. Pois sin plaza na residencia. Quero dicir que eu xa non pido. Fíxenlle chegar a ministra, isto ni me contestou, pero eu sei que avisaron. Non sei se dou eu non pido residencia, non pido plaza para que me digan que non 3 días antes de marcha, da fecha tal, e xa non teño nin hotel. Si pongo a pregunta para Margarita. Naqueles anos, durante o franquismo e durante a ditadura portuguesa, pois un dos elementos de oposición foron certos programas de radio emblemáticos, algúns como o da Radio Pirenaica ou da Radio Moscú, os programas de Mondragón Alegre desde Arcel, aos que vostede fai referencia no seu artigo. Non sei se a Voz de América se podría incluir aquí ou non. En todo caso, o programa que vostede facía no Porto, que era radio, de que fala aquí no artigo este, en Radio Exilio as quintas feiras, en o norte o día a día, falamos para os nosos amigos da Galiza. Este programa, que receptividade tiña na Galiza? Únicamente para os xente do nacionalismo ou
porque claro, era un programa en Porto, supoñome que se escoitaba aquí o Radio Club En Portugués. Pontevedra seguramente se pillaba. Sí, supoño que no sur, bueno, que non se collía moito as emisoras tampouco. Pero, no, collíanse, pero quero era dicir que... pequena, non supoño, non sei. No, Radio Club non era unha... No, Radio Club era potente, que era como Radio Renascença, non é que non chegase o sinal. Pero eu creo que nin se sabíase moi pouco porque salía esa información na prensa clandestina. Sabes, na prensa clandestina da época, no Terratempo... Despois de Canal de Reña, me acordo que conectaba sempre con Porto e Con Porto, sí, non digo, claro, con Radio Renascença sobre todo, porque como foro grande a través da Radio Renascença, pero, quero dicir que, ele pregúntame se o programa que eu facía chegaba aquí. Escoitábanse menos as misceláneas, esos programas de tarde menos. Despois, o sinal chegaba, pero había información a través da prensa non oficial, obviamente. Ningún periódico sabía que había ese programa, por tanto, era boca a boca. Mandábanche recados, había xente que me dicía mete máis cousas máis rápidas, non sei que, querían máis un programa de agitación, que non era un programa de agitación, era un programa, digamos, que daba contrainformación, fundamentalmente, aquelas cousas que ou interpretaba as cousas que saían, pero que saían dunha maneira moi sesgada, non? Recordo, por exemplo, en Toén, que iban a implantar de novo unha pasteira, unha celulosa, que iban a implantar en Toén, e entonces todos os concelleiros, era no ano 75, todos os concelleiros dun concello franquista votaran en contra da pasteira porque se afectaba, eran labregos todos, non? Entonces aí se analizaba nese sentido o que lles daban polo precio do cuxo, da carne, por aí. Quer dizer, que era un programa moi de divulgación e que tamén daba contrainformación e aquelas noticias que salían na prensa clandestina, moi xerais, non? E despois algunha cousa. Despois metíamos sempre música de Adriano Correa de Oliveira, de Carlos Paredes, o guitarrista. Eso era xa o locutor portugués que se encargaba de pinchar, digamos, era o DJ da cuestión. Eu de vez en cando lle pedía a música do Antigo Reino, que era o que identificaba a cabeceira do Antigo Reino de Galicia, porque era a mesma que identificaba o programa que fixera na cadea SER en Lugo. Entón dicía, bueno, pois polo menos se alguén escoita isto, relacióname co de Radio Lugo. Pero eu creo que sobre todo, e tamén digoche algo que eu coido que así yo poño no texto, estes programas se fan precisamente para mobilizar e para manter en pé o alento da xente que está implicada, tanto militante como a xente colaboradora, como a xente, digamos, faise para eso, porque no momento en que te escoitan desde fora e a través dun programa, ou que sale ben editada, unha das miñas preocupacións e un dos grandes traballos, e creo que neso estou realmente orgullosa, é das edicións que se facían en Porto, na Innova, unha imprenta moi vinculada tamén ao Partido Comunista Portugués, unha gran imprenta de Porto, que desapareceu, como todas as... na Innova, dentro dos cartaces, até calendarios para vender aquí ou para distribuir. Aparecía un calendario con unha foto na época da clandestinidade, eso era aí ben impreso, eso era como que xa tiñas un certo glamour, xa non andabas por aí. E entón, e isto, só vos enseño isto, o chamado acordeón, isto foi outra epopeia total, o paso pola raya, que nos cachou a GNR, non facían moito, pero ás veces aparecían. Isto diseñou o Xan Casabella, o arquitecto, que estaba tamén ali exiliado, en Porto, e entón chamábamos o acordeón, porque era seguramente o primeiro cómic político como tal, bueno, non sei se hai máis. Non, vida. Desde o punto de vista do dibuixo de cómics a Revolución Portuguesa, unha riqueza total. Non, e ademais... Aquelas fotos, pobo MFA, pobo, aqueles dibuixos son unha gloria. Eu tiño o mismo diseñador, porque eran uns tipos do mes que facían belas artes. E entón estaban moi ben diseñados, moi ben maquetados. E entón isto pasáramolo pola raya seca, e a historia do pobo galego, a historia da opresión e dominación dos de arriba sobre a clase traballadora, etc. E iba todo así. Incluso aparece un cura. Vou ter que decidir se a misa en galego a ver se calman un pouco, non? E a Irexa, co seu oportunismo, salvo rosas e excepcións. Bueno, aquí non quedaba títere con cabeza, obviamente, é un cómic e ten que ser moi sintético, moi conciso e divertido, non? Bueno, entón, eu desto sí que estou moi orgullosa e o programa cumplía tamén esta cuestión. De facer cousas novas, propaganda ben feita, porque senón parecía que estábamos sempre aí coa época da vietnamita. Isto sí que se distribuía moito. De feito, isto é o único exemplar que teño e non o solto, porque cando soltei algún nunca volveu.
Circula, nunca volveu. Pero despois a xente meto nas gavetas, porque xa anduvera por aí ou tal. Manuel María, lembrome sempre que o tiñan marcadiño, bueno, Manuel era moi organizado e guardaba todos estes recortes e tiño enmarcado con vidrio a lista, supoño que está na fundación así, guardaba moi guardadiño e me decía que hai que facer sempre algo desto porque despois as cousas desaparecen. Bueno, eu son menos organizada, pero quero dicir que era un pouco tamén o sentido do programa, non? Eu coido que se lle preguntas a alguén, a xente que seña historiadora da radio, non saben dese programa. Pois non a pena. E máis, non saben dese programa. Bueno, nin siquiera, quero dicir, como se gravaba. Eu facía o programa sobre entre 5 e 6 da tarde en Radio Clube, que estaba ali na avenida da Boavista. Saía a toda mecha, chegaba a Rúa Monsanto, que era onde tiña un pequeno apartamento dun tipo que o tiña porque marchara de guardacostas de Vasco, entón mo deixábamos de Vasco González. E entón poñía a radio, unha radio que había ali, e gravaba nun cassette. Por lo tanto, mala grabación, e despois esos cassetes a veces reutilizábalos. Porque era o que había. Era o que había, a reciclaxe e a reutilización, as erres das que se fala hoxe. E entón, cando mo piden do Consello da Cultura, tiña moi poucos, tiña 2 ou 3, non? E aparece Luís Luís Álvarez Pousa, porque organizando algo dos 50 anos de Castelao, algo así, dos 25 anos de Castelao, nos 75. Aí está, Luís. Sí, bueno, que sí, que se iban dando estas noticias. Pero, quer dizer, que era moi precario neste sentido, a precariedade existía, pero, digamos, a difusión da precariedade é o que nunca podes facer cando estás en... Non, vos non sei cantos erades, pero parecíades máis. Non, un pouco. Chegastes a 100, me parece, non? 4 gatos, éramos 4 gatos. Bueno, por eso, pero a cuestión era... Saíades na prensa bastante, eso sí. O Servicio de Información contaban a todo aquel que falaba en clave non 18 de xulio, consideraban dos nosos. Entonces, ao principio, nalgún informe, contan 800. Está moi ben eso, Eso era para meter medo. Eso era para meter medo. Pero, claro, unha técnica... Non chegábamos daquela andar, rondaríamos os 100 escasamente. Pois estaba bastante ben, porque hoxe non sei se chegaría a 100, porque antes, cando falabas do exército, o mellor houve tamén nestes anos unha volta atrás, polas tomas de posición públicas, as propias academias deben de estar moi... A ventaxa das misións estranxeiras, que iso abreu horizontes, porque antes aquí non había horizontes, os militares non imaginaban nin siquiera un exército dunha democracia, porque el exército era el 18 de julio e el que non sea militar del 18 de julio é un traidor, o sea que eso é... E o primeiro acto que fun cando saí da academia foi comisionado o tenente coronel, un comandante máis eu, a un acto político e terminouse cantando El cara al sol. Entonces o meu coronel e o meu comandante levantaron o brazo e cantaron como todo Dios. E eu quedeime firmes e non cantei, e quedei sorprendido, porque a miña na academia nunca se cantara a cara al sol. Que logo, cando foi Iniesta director, cantabas o cara al sol, pero nos meus tempos, en absoluto. E máis, nunha ocasión apareceran rotos todos os cuadros de José Antonio que había nas aulas. Bueno, montaras un guirigay, pero quero dicir que aquela relación co movimento sorprendeu-me moito. Eu creo que neste momento podíamos... Eu tiña ganas de unha intervención así menos anecdótica. A ver se podemos centrar un pouco a cousa. Portugal saleu da ditadura gracias a un golpe militar e ao apoio civil. E a provocación foi posiblemente a guerra colonial. España saleu porque a sociedade conquistou a transición e a liberdade. Porque aquí non houve golpe militar. E aquí foi a sociedade. Digas o que se diga. Eu tiño dado voltas a isto porque o maio francés tuvo máis importancia da que se lle acostuma a dar, porque polo menos nas élites tal funcionou. A mí contaba Motelo que estaba collendo de vacacións o maio francés en Lisboa,
colleu 2 cabalos e plantouse en París. E estuvo lá 10 días ou 15 días e cando volveu xa coa cabeza revolta. E aquí en España tamén influiu bastante, porque a sociedade nos anos 60, que eu coñecín, tiña un pequeno colexio, daba clase nun colexio, e todo aquilo, e acordome nos anos 60, a xente, os magistrados empezaron a ter 600, os directores de instituto empezaron a ter 600, a sociedade viveu mellor, e todo eso, pero políticamente, eu que recordo é actos absolutamente estrafalarios. O vicepresidente da Audiencia de Pontevedra chegou ao meu colexio preguntando onde estaba el Fortes, e cando chegou dixo, ¿es usted el que le ha dicho a mi hija que el hombre descendía del mono? Pero dixo un tono de empurarme xa. Entonces, nos anos 70, esta sociedade cambiou unha barbaridade, porque eu empecé a ter a xente a ter relacións, non só políticamente, senón aquela mobilización social. E, polo tanto, España, a transición, fíxose, por certo acordo entre a esquerda e o que quedaba do réxime, pero contra os militares, porque Adolfo Suárez chamou moitas veces preocupado se iba a haber un golpe aquela noite ou non. Quero dicir que Martín Villa non se fiaba do seu servicio de información. Antes do 23F, quero dicir, houve ali 4 ou 5 noites terribles, que estiveron os motores en marcha para salir á rúa e todo aquilo. A sociedade foi a que fixo todo eso. A sociedade puxo os manifestantes na rúa, que manifestarse aquí era duro, puxo aqueles asesinatos, acordados, Arturo Ruiz, aquela rapaza que lle deron un bote de fume e tal, puxo os presos, puxo os torturados, de Vileniño e todos os compañeros, e os mortos. É dicir, foi a sociedade. E eu penso que iso había que polo en valor. Que despois se axudarán algo, de algún modo, os militares mollando a pólvora do exército. Algúns militares. Bueno, que algúns xuíces con aquilo de justicia democrática e todo eso tamén cuestionaran a unidade jurisdiccional. E que tamén que algún cura como o arzobispo de Tarancón, perdón, que non era o mismo que con Marcelo González Martín, que era franquista hasta la médula, tamén axudaron. Pero foi a sociedade que se botou á rúa e cambiou isto. Non foi ni siquiera Adolfo Suárez. Foi a sociedade. Eu doulle moito valor a iso. Quero dicir que o día do meu Consello de Guerra moitas amigas miñas de Pontevedra e Vigo foron a manifestarse. E nunca na vida pisarán a rúa protestando, porque era xente ben, incluso xente guapa. Eu, unha das deudas que teño é que a pobre Toia, que era unha muller guapísima e moi elegante, a muller de Alfonso, era unha muller espectacular. Puxéronlle o lombo como un pelouro, porque os demais, os de esquerda, sabían escapar, sabían tal, de repente desaparecían. Pero ela pensou que aquilo era tal, e deronlle leña. Por lo tanto, destacar ese valor da sociedade, que eu creo que hai que polo en valor, que a veces non se pon, e falase das maniobras aí de Suárez, de tal, todo aquilo era posible porque a sociedade cambiara. A sociedade dos anos 60, que era unha sociedade que a ganar cartos de política non quería saber, nos 70 empezou a cambiar, aquilo era obvio, e gracias a eso podemos estar contentos. Eu estou moi contento de que non foron os militares os que nin siquiera os que trouxeran a democracia conquistou o povo español. Sí, recordemos que a Unión Militar Democrática tiña como fin transformar o exército para facelo democrático. Entonces, de alguma maneira, estaba lendo o que tiña que pasar. A mí sorprendeume que hasta tuverades entrevistas co rei Xoán Carlos daquela e co pai do rei, con Juan tamén. É dicir, que tiñades unhas influencias e unhas capacidades de... Tiñamos relacións, tamén tiñamos cos portugueses e con outras xente. Mira, tiñamos relacións cos dous separadamente porque... Non se levaban. Non era o mismo. Con Juan Carlos porque queríamos que estuvera enterado.
E como, ademais, tiñamos varios da súa promoción que eran amiguetes del, como Bernardo Vidal ou Pepo de Las, contábanlle cando iba a Barcelona, e buscaban unha parte e dicía, oi, mira, que aquí hai un movimento, isto, tal, tal. Nese sentido, Juan Carlos nunca nos delatou, o sea, calou o peto, tal. A súa preocupación, e a de don Juan, no fondo era se nós estaríamos dispostos a apoiar a monarquía. Ese era o problema. Nós sempre lle dixemos que a monarquía era unha decisión do povo español, monarquía ou república, nós non éramos menores de edad para tomar esa decisión. E eu creo que eso foi o que fixo que Juan Carlos, morto Franco, a nos procesanos 3 meses despois da morte de Franco, sendo capitán general e rei Juan Carlos. Entonces o meu abogado, defensor, Manuel Jiménez de Parga, bueno, abogado sin autorización, porque non deixaron defendernos, non deron abogados civiles, pero veu ali o día do proceso, vieran todos os familiares, porque aquel día houve porta aberta para a xente que viña, non entrar, pero polo menos estar por ali, e dixo eu, pideu aos familiares, quería 5 minutos para estar solo cos acusados. E de repente dinos, mira, vengo de la Zarzuela e de parte de Juan Carlos, que está con vosotros, un abrazo moi fuerte. Eso sorprendeume moito. Eu conto nas guades, e eu dixi para min, pero vamos a ver, tira o capitán general, Franco dixo que te obedeceran como obedeceran a él. Van nos xudgar, no fondo, por ser demócratas, pois non nos mandes un abrazo. Manda que sobresean o proceso e asunto arreglado. Quero dicir que a transición está chea de contradiccións dese tipo entre o rei Juan Carlos Suárez, tal, o papel o 23F que ten sempre zonas oscuras e enormes. Todo eso. Ahora, de todos modos, esta sociedade podía estar orgullosa de haber sido feito a transición. Alcanzaronse moitas cotas, todo eso sin recurrir a nadie. É dicir, a mí parece moito máis bo que a sociedade conquiste as súas libertades que non a través de terceiros. Con eso non me meto con Portugal, que en Portugal era inevitable que os militares fixeran aquilo, pero aquí en España, en parte por o exército que tiñamos, o que eu dixeron en Barcelona naquela reunión, que é o título dun libro, o que temos que facer nós é mollar a pólvora, é dicir, desfacer as posibilidades tácticas deste exército para opoñerse á transición e nada máis. Sí, unha cuestión que me gustaría que me respondese. Vostede fala nas súas memorias da influencia que tuvo no exército español o golpe de Estado de Pinochet e a revolución dos cravos. Sí, Pinochet foi a primeira vez que os demócratas empezamos a... Sí. No entanto, non fai ninguna referencia, por lo menos non me lembro, ao general Humberto Delgado, non? Que fora asesinado en España en febreiro de 65. E tamén hai unha historia, un xornalista, Henri Juliana, este domingo falaba nun artigo que dedicaba ao 25 de abril e ele lembraba como, cando no proceso para ser general, Francisco Franco fixo unha tesina que se titulaba Como invadir e conquistar Portugal en 72 horas, non? E logo, como tamén, despois do 25 de abril, o último goberno de Franco intentou invadir Portugal e que había Había un patio ibérico. Sí, non, porque houve unha... Que preocupaba moito os militares portugueses da Revolución. Pero que Arias Navarro chegou a falar coa Secretaría de Estado dos Estados Unidos, co número 2 de Henry Kissinger, pedindo un pouco de que España estaba disposto por os seus propios medios a invadir Portugal, mas que quería ter o apoio dos Estados Unidos. Al final, eso non prosperou. Hasta aí non chegou. É que parece que son documentos recentemente descobertos, non? Sí, que esos son documentos desclasificados. Desclasificados agora, sí. O sea que somos invasores frustrados. Iso chegou a... Non, fala de que realmente houve 4 planos no século XX
de invadir Portugal por parte de Portugal, aquí sempre miramos por encima do ombreiro, sempre, porque Francia era a civilización, nos mirábamos con admiración aos militares franceses e ingleses, pero os portugueses e os marroquíes pois iban nese orden por abaixo. Entonces, nas reunións, incluso cos meus compañeiros, as relacións con 25 de abril foron cousa miña porque os meus compañeiros non lle daban importancia a ter conexión directa co 25 de abril. Non valoraban a importancia que tiña para nós estar Portugal como estaba, porque era un símbolo importante. Por tanto, fun eu o que artillei que coa Almada Contreiras, que era o encargado das relacións institucionais e tal, rompera un escudo, un billete de 20 escudos, me pasara a min a mitade, eu pasei a Martín con xogar a Madrid, e toparonse alá e tal, porque era moi importante ter aquilo. Incluso máis cousas, nós tivemos un problema de... O comité executivo éramos 5, houve un momento que tiñamos que ir cada semana a Barcelona, a Madrid, ou a Sevilla, ou así. Entonces, eran cartos, claro. E a cuota eran 200 pesetas que se pagaba, pero nunca, eu creo que nos pagou nunca nadie. Eu fui sempre do que eu ganaba nas clases particulares. Pero chegou un momento que dixeron, no, para que isto siga bien, hai que tener a financiación adecuada. E fixeron 2 propostas, e eu fixen a terceira. Financiación bancaria, dixe, eu non me fío, financiación política, eu dixe, eu tampouco me fío, e financiación exterior. E dixe, eu propoño, a min ofrecerame diñeiro, dixe, eu propoño que pidamos axuda financiera aos portugueses. Entón descubrín que algúns consideraban aquilo traición á patria. Unha afrenta. No, traición á patria, porque recibir diñeiro do estranxeiro era traición. É dicir, que funcionaba. E, por tanto, nos aprobou. A mí non me aprobaron esta hipótese. Estaban dispostos a que nos apoyaran partidos políticos. Se apoyan partidos políticos, apoyan para facer aquilo que les deciden. Ustedes o tiño claro. A financiación bancaria, nin che conto. Entonces, quero dicir que éramos moi antigos. É dicir, recordábamos o caso Dreyfus. Dixen, pero que terá que ver? É dicir, o recibir diñeiro dun país de outro país era a maior tradición que un podía facer. E eu, parecíame que recibir diñeiro dos portugueses, naquele momento que máis estaban dispostos a dárnoslo, parecíame perfecto. E non tuve ningún voto. É dicir, que teño que reconocer que quedei moi hallado. A idea de que depender do estranxeiro é traición á patria é unha idea antigua que tiñamos aquí metido no... Mira, sobre Humberto Delgado, un momento, porque é unha figura interesante, porque, efectivamente, Humberto Delgado tiña o seu propio movimento político, xa estaba no exilio, ele estaba moi ligado ás organizacións internacionais, ONU, OTAN, e iso amolaba moito ao goberno portugués, non? Claro, porque era un home moi activo e ben formado, tiña boa formación, bueno, en xeral había militares portugueses ben formados frente aos españois que como foron... Todos algo mellor que nós. Sempre. Seguramente pola masonería que estaba dentro. Falaban todos un ou dous idiomas. Rosa Coutinho era xa un prodigio falando. E nós éramos un desastre. Aquí, o primeiro presidente que fala que se pode ir a Europa é o que temos. Porque durante 40 anos non tuvemos un presidente que falara francés nin inglés. Non che digo alemán, ou así. Alemán o mellor algún antes. Bueno, pero Humberto Delgado foi reivindicado precisamente por Otelo cando se presenta a presidente. E reproducen o gran mit, a Avenida dos Aliados en Porto Cheo, que é o gran mitin de Humberto Delgado, antes do que dice a filla, que é historiadora, que é o Pucheirazo, cando se presenta as eleccións no 58, e que dice unha frase, que agora hai un documental que dice: o meu corazón ficará no Porto. Porque o recibimento en Porto foi, el non podía sair de San Bento. Non podía, e tuveron que leválo en Garillas. Porque non podía, estaba todo o Porto, que é a gran cidade republicana, non nos equivoquemos, de Portugal, ali. E entonces Otelo reproduce eso. Cando fai o grande meeting en Porto, é na Avenida dos Aliados, que quen lle organiza Luís Mota, a cidade.
e lle prepara a Otelo un gran discurso sobre a independencia nacional, cando se presenta, que cando sale Llanes, non? Pero quero dicir que Humberto Delgado reivindica nese momento, digamos, o movimento de apoio a Saraiva de Carballo, tamén o PC, o que pasa que decía sempre Cuñal, non podemos perder a nosa identidade, e presentaran creo que a un dos Pato, non sei se era. Aí había que ligar ao mellor unha idea que a mí se me deu moitas voltas e que falei con Otelo varias veces e que despois o Mario Soares desarrollou moitas veces esa idea da iberidade, que os portugueses estaban dispostos a considerar a formar parte da República Federal Ibérica, dunha República Federal Ibérica, que Mario Soares sempre apoiou moito, eu recordo unha conversación incluso, e que significaba para nós acabar co problema, para nós, para menos militar, co problema de ETA, porque o País Vasco acadaría o estatus de nación nacional e co problema catalán e o posible problema galego. Me parecía unha solución maravillosa, incompatible coa monarquía, pero a República Federal estuvo naquele momento tal, e logo incluso Mario Soares despois escribeu artigos hai poucos anos, pouco antes de morrer, sobre a iberidade, doulle 20 voltas. E os militares portugueses que debían, que están moi queimados polos 80 anos os flips que din eles, a dependencia de España, que aceptaran volver a formar parte de España, que significaba de algún modo hermano menor, o sea que eran irmán menor, o sea que, pero a min pareceume enormemente positivo aquela cousa, incluso falei con xente do País Vasco sobre este tema. É interesante o que faxa Mario Soares, a propia evolución política de Mario Soares. Mario Soares foise radicalizando hasta tomar posicións do movimento altermundialista. Sí. Nesta fase última, non? E cando condenaron o Otelo, sempre apoiou o Otelo, sempre, moito. Foi o político que máis entendeu que Otelo tuvera a actitud que tuvo. E cando estuvo alá o noso aviador exiliado, axudaron moito, non? Axudaron moito, non? Bueno, se salvouse por estar en París, non? Capitán do exército portugués e recibía nómina e sueldo de capitán do exército portugués. Eso en España non creo que hubiéramos feito. Cando falamos da desobediencia á lei, aquilo tamén era aí, non? Porque vos si vedes, por exemplo, un magnífico filme que se chama Torre Vela, de Thomas Harlan, un cineasta alemán que xa faleceu, é a ocupación de terras de un duque, pero fora da área da reforma agraria, polo tanto, ilegal, porque era na beira alta, ali non está, a reforma agraria estaba territorializada cara en baixo. E entón, nese documentario, ocupan aquelo, unha cousa de autoxestión, bueno, porque eran prácticamente de escravitude, traballaban de graza para o tal conde, ou non sei o que era, que falaba un francés perfecto, e dicía que dedicaba aquelo a silvicultura, o sea, deixaba a monte e despois a xente iba a traballar cando el quería. Entón foi ocupado, é unha experiencia de autoxestión non exitosa, pero sí moi interesante e moi representativa dese movimento casi espontáneo que se dá moito no 25 de abril. E hai un instante en que, obviamente, hai o goberno, está Llanes, hai un goberno, bueno, xa de dereita, digamos, ou de dereita. Xa, o 25 de novembro. Sí, efectivamente, e liquidan a reforma agraria, empeza a liquidación da reforma agraria, das nacionalizacións, e entón a Torre Vela está completamente fora da lei. Pero espera, van a falar cos militares, e está grabado, e hai unha reunión en Lisboa, e un dos militares, que agora non recordo o nome, pero está no filme, un deles, así con un gran mostacho, moi tal, lle di, vostedes, nós vamos a apoiarlos, vostedes non teñen que dicilo, pero nós vamos a apoiarlos, por tanto, fagan aí o que quixeran. E cal é a seguinte escena na película? Chega un helicóptero a Torre Vela, aquela enorme propiedade, e baixan
das tres, a infantería, como decían, infantería, cavalería, non. Eles, nesas comidas do 25 de abril, que fan a veces en Porto tamén, o día 24, por aí, había un que decía sempre, infantería, cavalería, artillería. Artillería, sí. No, libertad, igualdad, fraternidad. O sea, infantería, cavalería, artillería. Bueno, pues entonces chegan ali, baixan do helicóptero tipo un western, para controlar aquelo de Torre Vela e dicir, aquí non pasa nada, aquí isto está na maior, isto está ótimo. Quer dizer que un pouco eres a mesma actuación, quer dizer, como pode o vosso paracaidista, digamos, cae ali, e como pode ser nombrado parte dun exército, igual que Torre Vela, que era unha ocupación xa completamente fora da lei, según aquel momento, o propio MFA, este sector MFA, digamos que despois que non queda ningún, pero lle dice, non se preocupen, legalmente non se pode facer moito, pero nós vamos a demostrar que aí non pasa nada. E chegan nun helicóptero e plantanse ali, que é unha escena fantástica. No, os militares, o da reforma agraria, tiñano na sangre. Eu acórdome de comer moitas veces na casa de Martínez Guerreiro, que era tal, e a muller era moi militante. Entonces había unha tenda lonxana de fruta, e unha tenda próxima. E a tenda próxima era libre, e a lonxana era da reforma agraria, e ela pegábase aqueles 500 metros, hai que favorecer e ir a comprar laranxas da reforma agraria. Sí, nas cooperativas que tiñan... Tremendo, o sea, unha militancia, a familia moi... Pero son os datos prácticos de como Se mantuveron... sentía aquilo, claro, porque a reforma agraria sentían como parte deles, e, por lo tanto, esforzábaste en ir a comprar lonxe para favorecer que aquilo fora para diante. Bueno, que imos... Únicamente unha pregunta do presente, non? Como vede, Portugal acaba de pasar unhas eleicións, estamos no 50 aniversario mañá do 25 de abril, como ven Portugal hoxe? Como ven? Portugal hoxe. Home, eu o primeiro 25 de abril, mañán, que non estou en Portugal. Eu fui ao 10º aniversario, o 20, que foi cando fixen ese suplemento para a voz de Galicia, o 30, o 40, que fixos un libro, bueno, está cheo de xente importante, de Sampaio, está Pilar del Río, está Otelo, está todos eles. Foi a representación da UMD. Este ano non cumplo 90 anos e digo, xa non estou para tanta festa, entón vai alá o meu fillo en representación. Bueno, claro, sempre decimos o de chega, non? O fenómeno chega. Pero o Grándola Vila Morena mañán... A min tócame no Obelisco da Coruña, porque eu tiña que estar en Porto, teño que dicilo, mañán, non? Pero previamente comprometerame con falar o mesmo que estamos facendo, pero na Coruña, non? E entón, digo, bueno, pois nada, deixo Porto, están ali as miñas amigas, os meus amigos, algúns capitais. Sí, o meu deixo, tamén todos sabemos, ben é certo... E vou ao Obelisco da Coruña a cantar Grande e despois a conferencia. Ben é certo que a maioría morreron, porque é un paisaxe devastado. A miña edad, todas aquelas da miña edad, a xente morre pronto, coño. Morre pronto, sí. O Otelo era máis novo que a min. Leváballe aunque era maior, e eu era capitán, porque aquí o retraso da guerra era... Otelo ingresara na academia cando eu xa era oficial. Quero dicir que leváballe polo menos 3 ou 4 anos. E xa hai anos que morreu, polo menos 2 ou 3 anos. E non che digo de nada despois, o Corbacho, todos aqueles... O Corbacho moi rápido, eso sí. Bueno, hai moitos anos. Entón, Rosa Coutinho, onde vai? Quen queda? Queda o Martínez Guerreiro, queda o Almada Contreiras, e 4 gatos máis, ou sea, cada vez menos. No norte Fonseca, porque claro, sempre estivo aí, pero moi pouco. E queda o David Martelo, que era o meu enlace aquí co norte, que logo fixos historiador tamén, e ten feito libros moi tal, e fixo un libro sobre o 25 de abril tamén reciente, que eu ainda non lín. Non sei, eu teño... Pero aquela marcha pola Avenida da Libertade cantando Grado de Vila Morena de todos aqueles anos eu teño aquí grabado na cabeza porque era o día máis feliz da miña vida, coño. E eu supoño que vai ser mañá tamén unha manifestación, supoño tamén pola situación que se está dando en Portugal, non? De unha extrema dereita aí que estaba agochada e que quere mandar, quere realmente, non se conforma, non? A extrema dereita sempre foi autoritaria.
No, pero esta non se conforma. Se ten un, pensa que ten 10, porque tamén é unha cuestión de pensar que... Bueno, todos que non che fan xusticia histórica. Todos son mandóns. Aquí a Abascal, porque non lle dan un regimento, pero se lle dan un regimento, estamos perdidos. Apunta maneras. Apunta maneras. Ese peito así, apunta la chaqueta chaquetilla. ceñida aquí, para que el pecho salga... No, apunta. No, é unha situación tamén complexa a nivel internacional. En toda Europa, que era a nosa referencia democrática. Ah, no, nada. Daqueles anos 60, 70, Europa era o futuro. E que agora teñamos aí a alternativa por Alemania, e teñamos a Le Pen en Francia e tal. Tampouco é moi diferente Macron, cada vez se aproximan máis ambas. Sí, porque a izquierda, antes dos espectáculos, a izquierda tira ao centro. Tira ao centro sin saber que hai un burato, non sei. Hai un burato, senón sigue pa dereita. Claro, sigue. O de Macron tamén é un é idiota. Aí non me corto, eu creo que é imbécil. Bueno, pero, imbéciles estamos rodeados, quer dizer que en toda Europa, se ahora miras... O gran medo de Europa é que nas europeas poidan, de algún modo, ser determinantes ou gobernar a extrema dereita. Sí, exactamente. Non é imposible. Inda así, no que dice, eu creo que, claro, isto é a esperanza desesperanzada, non? Como diría a grande Luisa Villalta, pero eu coido que Portugal ten estos resortes. Sí, que non. Ten moi bons políticos, vamos. Algúns resortes que non temos. Que non temos. Certo... A nivel social. Nós somos violentos. Sí, eu que notaba co exército portugués... Ten moita representación internacional. Os portugueses falaban baixiño. Sí, bueno. Sabían inglés, sabían castelán perfectamente. Nós non sabíamos, os militares españoles non sabíamos portugués. O sea, os galegos tiñamos este tal, pero os meus amigos de Madrid non podían ir alá. Sin embargo, os portugueses todos, os que topaban, falaban un castelano perfecto, porque falan perfectamente castelán. Falaban un inglés tal. Tiñan estado en cursos no estranxeiro, etc. Sobre todo a xente sosegada, austera, nada presuntuosa, e sobre todo nada guerreira. É que aquí tocabas unha palabra ou un adxetivo e tiñas unha sublevación nas áreas de bandeiras. Se decías que algo relacionado coa República. En Portugal podías falar de todo aquilo, eu notei unha diferencia enorme. Son máis amigos meus moitos militares portugueses que a maioria dos militares españoles. Sí, hai esa lealtade tamén, a min teño que chamar precisamente vamos, para estas datas. É que son moi boa xente. O Rosa Contiño era como da familia, quero dicir, viña a Pontevedra da miña casa, nunca tuvemos disparidade, ou se a tiñamos, enseguida se analizaba e todo eso, pero con xente con militares españoles, con meus compañeiros mesmos. O outro día botábame en cara porque salía un artigo meu aí Terra Libre ou Letra Libre, non me acordo como se chama, de Maraña, neste que fai mensual Maraña, Jesús Maraña. Jesús Maraña, sí. O de Infolibre saca un texto, e publiquei eu un texto aí, unha páxina sobre o 25 de abril. Empeza coa dedicatoria do Otelo, que o Otelo me fai no libro de... E resulta que me chama un compañeiro e dice, oye, estoy viendo que al final vosotros mucho proceso, mucho tal, pero sacastes partido, porque ahora sois los reyes del mambo y nosotros no somos nadie. Que non teñen pista de baile. Non teñen pista de baile. Bueno, pois nada, que queden aí, que a pista de baile... Nada, ben. Non, iba simplemente a apuntar que eu coido que Portugal ten así resortes, porque só Guterres, ao frente da ONU, está facendo un papel inmillorable, ainda que a ONU non exista. Asombroso. É máis. Os políticos internacionais que teñen, polo menos, saben cumplir o seu papel. A diplomacia é moi boa, a diplomacia portuguesa, igual que a brasileira. Sempre foi impecable a democracia. A nosa foi un pequeno desastre. Non, porque os aquí son falsos. Bueno, solo mirar aquel da pajarita, como se chamaba? Era o mellorciño. E era o mellorciño. Bueno, que iba a concursos de mises e tal, non? Pero quero dicir que fan o seu papel e distinguen uns territorios de outros. E aquí
vai un diplomático e xa pensas que é espía, porque é o que se dedicaban. Sí. Claro. Pois, bueno, é moi diferente. Quer dizer, que neste sentido eu teño unha certa confianza en que non avance máis, que xa chega. O noso único diplomático case europeo é Borrell. Imagínate. Pois sí. É o mellor que temos por aí arriba. Quero decir que non hai máis. Moi criticado e tal, todo eso. O que fa o papel de Guterres nas Nacións Unidas é asombroso. Se vai quedar, ademais, como un gran... Sí, porque as Nacións Unidas están en Nova York. Están rodeadas polo exército que ten o maior presuposto do mundo. Máis que todos os demais xuntos. Defender desde aí a causa palestina, A causa palestina. E como ya votan abaixo, co voto de Estados Unidos únicamente. Quer decir que... Sí, da única maneira, pero claro, saben, Estados Unidos saben que a maioría votaba a favor. Por lo tanto, é que eu creo que o presidente de Estados Unidos non ve as imaxes, ou non as quere ver, ou non as deixan ver do que está pasando en Gaza. Porque ver aquelo, non hai militarismo que o justifique, non hai nada que o justifique aquelo. É unha racia constante. Aquelo é puro Hitler. Eu, ás veces a xente termina imitando o enemigo. Sí, de non imitar. Porque a mentalidade dos militares de allí, de destruir, de Gaza, de destruir, prácticamente de destruirlo todo, vamos. Deixalo inhabitable e botalos dali para outro sitio. Iso era a primeira intención dos fascistas, era mandalos a Madagascar. Acordadvos cando quería mandar os xudíos a Madagascar? Pois está facendo casi o mesmo. A mí un exército israelí ponme de los nervios. Sí, a calquera. Aí sí que non é o pacto ibérico. Eso non é o pacto ibérico. Tela marinera. Bom, eu non sei se hai unha persoa que nos acompaña quer facer alguna pregunta. Alguna intervención. Non, eu creo que falamos demais. Falamos demais, sí, isto xa é larguísimo. E temos que seguir... de Portugal, revolución do 25 de abril. Se hai a nivel mundial algún exemplo paralelo. Sí, porque eu non coñezo, a verdade. Sí, no. Tamén quixera saber tamén o papel, o rol que xogou a NATO na contrarrevolución. Bueno, eu non coñezo ningún modelo a portuguesa, verdad? Sí, non, pero coñezo o inverso. O inverso deso é Chile. É Chile. Chile, un baño de sangre, un país enlutado, e Portugal, despois do 25 de abril, o único roxo que había en Portugal eran os craveis, os cravos, que din eles, e a xente sonrente. O sea, Portugal, a miña maior sorpresa, ao chegar alá, que fundou os días despois porque non puiden ir o 1 de maio, pero fundou outro día despois a Porto, a crear unha festa. As librerías cheas de libros prohibidos, te acordas? Sí, a leitura, todo. Foi unha explosión de alegría, porque Portugal era un país triste, tristón. Sí. Tristón. Eu acordo de ir alá, que eu estuve en Tui moitos anos, foi cando tuve máis relacións cos portugueses, e con moitos deles mantive moito tempo, porque eran moi boa xente, moi sociables, pero, quero dicir, nunca vi aquí en España xente parecida, é dicir, que eran uns militares sorprendentes, os portugueses. Aquí temos ortodoxia, un sentido de ortodoxia, incluso militar, porque eu acordo do capitán de Viana, o capitán da Maia, que era o capitán da Guardia Nacional Republicana, e a Guardia Nacional Republicana non era o exército. Non. Pero estando comigo en Valença, que viñera hasta Valença, non sei se comeramos ali ou así,
nunha cola da estación, topou un cura que se colaba. Veu un cura que se colaba. E acercouse e dixo, você, poñas a cola como todo o mundo, que eu daba o mismo meter na comisaría a un pequeno mangante que a un cura. E eu quedei sorprendido porque aquí en España, aquilo era no anos 60 e pouco. Impensable. Aquí en España ningún policía era capaz de decir a un cura me da lo mismo llevarla a comisaría a un caco que a usted. O sea que entonces había moita religión, pero desde o punto de vista institucional a Iglesia non tiña o poder que tiña aquí de todo. Non tiña nada. Porque aquí mandaba un arcipreste del Morrazo, aquí el cardenal Quiroga, bueno, presidente da Xunta, nunca tendrá el poder que tenía Quiroga en los años buenos, aquellos. No, home, que aquilo... Claro. Aparte con aquel corpo e con aquela cousa e el apoio de Franco. No, e había unha legislación civil, por exemplo, o casamento civil estaba moi espallado en Portugal. Decían que era por razóns de tamén, bueno, do dominio colonial, non, que se interesaba máis eso e tal. Pode ser. Pero sí que estaban cousas que aquí eran impensáveis, aquí pensade co divorcio dos anos 80. E cos delitos específicos femeninos estaban catalogados e había 350 mulleres na cadea por abandono de fogar, por adulterio. Esos eran delitos específicos femeninos. No ano 76, cando hai a transición. Portanto, que era un marasmo todo, que a Igrexa mandaba moito. Mandaba todo. E na cárcel da Trinidade, en Barcelona, que era de mulleres, había monxas ao frente. E entón hai un movimento na transición de que as monxas se vayan dali. E as monxas desaparecen, pero non chega ninguén. Non chegan, tardan en chegar funcionarias. De feito, Pilar Aymerí, que é unha fotógrafa que tuvo hai 2 anos o Premio Nacional de Foto, fotografía as primeiras funcionarias que chegan, que era un grupiño así, parecían gestapos porque iban con aqueles uniformes, esas sayas. E, mentras tanto, as presas autoorganízanse, continúan coa peluquería, con tal, e levan todo aquilo. É o único momento, seguramente, en que de autoxestión. De autoxestión que se parecería un pouco á Revolución Portuguesa. A cárcel de mulleres que desaparecen as freiras e fican sin ninguén e elas se autoorganizan e hasta que aparecen as primeiras funcionarias. En cuanto á OTAN, eu non sei con detalle, pero donde quera que este, pisa moi forte. Aí pisou pouco, non lle facía falta. Aí non lle facía falta. Aí, o que é verdad que estaba de embaixador é o que estaba no Chile de Pinochet, Frank Carlucci, que organiza. Frank Carlucci. Eso contou o Otelo perfectamente. Bueno, claro, exacto. E que estaban no Sheraton, os da CIA. No Hotel Sheraton, na parte de arriba. Claro. Non é a OTAN, é CIA e... É que había só 3 ou 4 personaxes. Había outro xeneral, que era aquel xeneral que era vicepresidente da CIA, que viña aquí a España de vez en cuando, e aquí en España tiña moito predicamento, dicía que é un general de gran prestigio e tal, e eu dicía, pero está tanto, viña aquí sempre aos cursos de general e todo iso, a pronunciar unha conferencia, xa non me acordo, non recordo agora como se chamaba, pero era o nombre, era o que mandaba aquí o presidente de Estados Unidos a falar con Franco, con os militares, cando había un tema delicado. Cando foi do Sáhara e todo iso, veu aquí e tal. E dicían os meus compañeiros, que militar e tal, vicepresidente de la CIA. E o Carlucci xa era... Bueno, a ver, eu teño que marchar a Faco un momento. Un pai moi longo e xa estaba... Claro. E estaba superinteresado por... Non quero que me responda, mas estaba superinteresado polo conceito de mollar a pólvora, que creo que ainda se pode aplicar no presente. Mas para matar unha última curiosidade que a Margarida creo que xa sabe, hai 16 anos, quedime sin saber como acabou aquel capítulo. No homenaxe, e aproveito porque quero facer a propaganda tamén, xa que aquí hai literatura de un escritor que, en fin, polo menos no cánone afectivo teño. E como xa sabemos que un cigarro, un café e un policial a Trindade Suma, convidado a ler un policial do Miguel Miranda,
en que para min foi a sorpresa, que non sei se contei despois porque eu pensaba que era ficcional, e descubrí en mesa nun palco como aquí que era o autor, o escritor Miguel Miranda, que estaba por trás do seu detective Mario Franza, que conta brevísimamente, creo que xa chegaches a ler o... E tiveches o encontro despois con Miguel. Tive un encontro con Miguel, sí. Eu Despois quería- que me puxeras en contacto, sí. Quería ter, en fin, que pasou nese reencontro, porque como fican aberto aquí, se houvese tempo lía o fragmento, hai un momento en que hai un flashback en que este policial é o extraño caso do cadáver sorridente. Foi premio Camiño de Policial no 97, e é un dos máis antigos de Miguel Miranda, que xa escreveu moitos libros, sobre todo policiais, e que veo por aquí moitas veces, e é bon amigo da Galiza, etc. Bon. O seu detective ten un flashback e recorda como cando era mozo formaba parte do comando que ia recoller galegos que atravesaban o Miño. E relata con moito detalle como van a casa de Recú, a Paredes de Coura, como... Bon, e van recoller un individuo, non sabían que tiña un nome de clave, nome de guerra de Arí. E ele descobre, despois que o sacan da agua, porque está a narrativa... Tú chegaches a ler isto que che pasei, creo, non? Sí. Si é o relato que está no texto, porque é o retrato da túa pasaxe do río e se corresponde máis ou menos con a túa memoria. E despois como foi o reencontro con Miguel, porque eu descobri que o Miguel que era, ou sea, é un médico respeitável do Porto, que escreve policiais, que mora do outro lado do río, e que ten este pasado de comando belicoso, e que despois el tamén quedou sorprendido de saber quen eras tú despois, porque na despedida do flashback di, tal vez un día me cruce con Arí en cualquier outro lugar. Non teño a certeza de recoñecer, nen sei por que desexo voltar a encontrala. Mas os momentos fortes, bla, bla, bla. Imagina como unha matrona galega chea de fillos, e eu dixen, bon, estás bastante errado porque sigue dando guerra e anda aí facendo filmes, cualquier día... Cando aparece, cualquier día aparece nun film esta historia. Como foi o reencontro? Como é, e acabando con anecdótico, como ves tú esta cena, si te revés, e como foi o reencontro con aquel rapaz do comando do Luar, da Luar? Bueno, vou ser brevísima. Eso foi un das pasaxes do río meu, fixen varias, e esa foi no 75, foi a máis dura, porque eu pasara para aquí, clandestinamente, tamén para lá, polo río, para aquí, que foi, bueno, non teño que contar nada, e para aquí tamén polo río, as dúas moi especiais, e cando me quedo sin conexións dentro, porque matan as reboiras, e eu estou na zona de Vigo, que a xente que eu podía coñecer era xente que sabía que era localizable dunha maneira moi sinxela, e chamei a Moncho Silva, que tiña unha academia, un tempo que estuvera en Alemania, a muller era alemana, ele estuvera, me parece que en Suiza, pero tiña unha academia, porque fora el a presentar a NPG con Vilas Nogueira e con Mari Carmen, a que despois foi muller de Vilas Nogueira, unha que era profesora de francés, a Porto, que fora na sede do MDP. E entón lembrábame dese que tiña unha academia en Vigo, e digo, pois este non debe estar fichado, ou polo menos non está ao nivel dos outros que eu coñezo, e ele levárame, e quen me dera refuxo fora Darío Álvarez de Gándara. O médico. Sí, sí. O pai de Alfonso. O pai de Alfonso. E entón, desde o chalé de Coruxo, que estaban ali de veraneo, que era agosto, organizan, lle mando unhos recados que ven a Porto a facer o contacto o Moncho Silva, para contactar de novo, para prepararme a pasaxe para lá, porque ademais sabía que iba a empezar a chegar xente, seguramente, non? Da que andaba por ali estrada e desaparecida. E dende volve, preparan a pasaxe, ben xa coa pasaxe preparada, Darío monta unha festa en Coruxo. De despedida? No, de despedida, pero subreticia, porque eu tiña que desaparecer no medio da festa, como había moita xente, nadie se iba a saber que eu desaparecía. Porque eu figuraba ser a da casa aquela. No, a que lle iba a dar, a nani das...
Aquí iba a dar, como a mestra que estaba no brao para darlle clase, que me odiaban, claro. Me facían cada putada. Carlota e Darito, que tiña 9 anos daquela. Bueno, Carlota... Carlota que tenía 9, sí, 9. No, 9 tiña Darío, ou 8. E Carlota tiña, pois, 15. Sí. Era que comandaba as operacións contra min, porque me metían area facían unha petaca na cama, me metían area nas mantas, a mí eu non me daba por enterada. Bueno, ela conta moito eso, dice que eu fun a súa babysitter e despois chamanme de Madrid, oi, é verdade isto que conta Carmela? E eu, Carlota, eu digo, ai, por favor. Ten un pouco de imaginación. Bueno, Carlota. moitísimo. Bueno, xa sabes o do documental que quixeron facer, non? Non falaron contigo? Sobre o 25 de abril. Falaron comigo para 25 de abril, pero contábame que ela vira ao telo comigo na súa casa, na casa de Ali. De Darío, do avó. E dixille, Bueno, nunca fun con o telo ali. Ali, bueno, xa. Fomos ali varios militares Sei, no, porque a mí tal, tamén me falou desto. pero ten a memoria aí moi trabucada. Pero, bueno, para contestar mira, entón, simplemente para contestarte como foi o paso, que é moi superior a nivel literario do que relata o Miranda. Porque o Miranda realmente está nun coche e é onde a min me mete e ele está é o que me recolle, é un dos que me recolle, pero non me quitan do río. Claro, fala porque ele saca a súa historia literaria. Unha imaxe máis literaria. Pero espera. É que te saca do río. No, a imaxe máis literaria que vos conto agora, entón. Eu saio con Moncho Silva, a súa muller, con un que chamábamos o Tupa Villaverde, que tiña unha axencia de viaxes, e a súa muller, desa festa que vos digo, cara á estación de convollo de Salvaterra, que tiñamos unha cita ali con un contrabandista para pasar. Pasaban a los contrabandistas. Tiñamos a cita ás 10 da noite. Ás 12 da noite, perdonádeme, ás 12 da noite. A medianoite. E entón decíamos, cando íbamos para lá, eu decía, bueno, eu levaba un pequeno neceser, que era o que viaxabas daqueles, chamábamos neceser, unha cousa pequena desas. E entón eu decía, pero bueno, se nos paran, e decimos que vimos de cear do cabalo cansado, do cabalo furado de Tui. Do cabalo... Vale, sí, do cabalo furado. Bueno. Chegamos á estación, e digo vos así, a estación de Salvaterra como unha peadeira pequeniña, non? E a encosta cara ao Miño é moi forte. E entón, aquí está un par da Guardia Civil e ali está o contrabandista. E eu entro ali e penso para min, acabou isto. Dice o Tupa, este é o noso home. E eu digo, moi ben, entón van a falar con el. Eu quedo aquí coas mulleres, van a falar con el, e volven e dicen, non, está todo ben, está todo ben. E había outras dúas portuguesas con uns maletós que debían de pasar o que era xa contrabando, non? As dúas destas mulheres. Entón, ali antes. Entón, vemos que di o contrabandista, fai así un sinal, e vemos que a Guardia Civil desaparece, sae. Xa estaban, aí había este negocio compinchado de contrabando. Sae. E entón, lles manda tamén os outros largar, os outros larganse e empezamos a baixar a encosta aquela. Eu levaba, perfectamente lembro, un pantalón de pana claro e unha blusa tamén clara. E dime o contrabandista, tira as calzas, quita os pantalós, porque podes dar na vista. E eu digo, pero dar nas vistas, xa acaban de marchar estos daqui. Bueno, quito os pantalós, sigo por ali baixando. Chegamos ao río, é ancho, podedes ir a comprobar a anchura, porque está moi perto xa da desembocadura. É ancho, o río aí é moi ancho. Moi ancho. E hai un neumático como de tractor, enorme, na beira. E entón, vamos a comenzar a pasar. Si veña a primeira para o neumático. E eu lle digo a elas que estaban coas maletas. Claro, foi a última, e elas me dicen, non, pois é primeiro, algo xa, e me meto eu ali, e me sento nun neumático, con neceser e as calciñas aquí, e el vai nadando detrás empuxando o neumático. A nado, sí. A nado, e deixame do outro lado que había un aserradeiro. Bueno, pero deixate en terra. Deixame en terra. Deixame en terra. Importante. Entón, o que me veñen buscar é o aserradeiro, xa. O aserradeiro, entendes? E despois vai polas outras. De feito, cando eu veño pa Có, e ven o contacto que preparara aquilo se quita, que de Luar, e tiña unha empresa, faleceu, era da Librasao, tirando xa pro Douro, tiña unha empresa de transporte que se chamaba Trevo, bueno, tiña Trevo Mar, Trevo Ar, o Trevo con 4 follas, non? Despois preguntei que quería ir dar grazas ao contrabandista, que era un tipo fornido, non? Fornido, bueno, para esas operacións cada día, e morrera, cando xa non lle pude dar as gracias, digamos, non? Directamente.
Pero foi así. Entón, despois, quer dizer que o do neumático, claro, só sabía eu, en principio. Non yo contei, era o que menos te ocurría, non? Podías ter que utilizar o neumático en outras ocasións, pero foi así, o sea, o paso foi así. Subo para arriba, están nun coche, efectivamente, cando me recollen nun coche, e entón, cando pasado moito tempo, porque eu encontreime con ele, a ver a que, 6, 7 anos, 8, porque mo di... Non me dices aí nun aparcadoiro, se era eu, porque ele pensaba que non era eu a que pasara o chisme. Entón, eu encontreime con ele porque iba a un congreso a Lisboa e dixen, mire, eu vou pasar por Porto, viña Cipriano a buscarme a Porto e tomamos un café no Majestic. Estaba tamén Cipri, non me trouxo ese libro, eu daquela non coñecía o relato como tal, conhecino despois. Trouxome outro libro del, de relatos curtas, e díxome, bueno, cando você se lea vai ver a súa cara, a súa esfinxe, dice, moi dura, pelo moi curto, bueno, faime unha descripción de como podía, seria, moi seria, claro, non sei. Sen pantalóns? Non, xa tiña pantalóns, xa tiña calzas, non, porque as levaba. Tiñas calzas. Non, eu facía o que me mandaba o contrabandista, se me mata meter a cabeza debaixo da auga, tamén a meto, iría como... Pero bueno, sí, pero baixando dixo eso. E despois se cando lin. Entón, quedamos un pouco así, a verdade, non tuvemos máis contacto. Foi un café amigável e non tuvemos máis contacto. Pero, bueno, non quere dicir que non vayamos ter, non? Estamos a falar da fuxida de Margarita de Galicia a Portugal. Non, estamos a falar da terceira vez que... Dunha vez, dunha vez, dun paso. E os guionistas de Ocorno non se inspiraron en ti? Eso dice Carlota tamén. No, pero foi moi superior a miña que a do Corno. Pois bueno. Non se inspiraban porque a miña é moito máis complexa. Carlota fantasea todo, porque ten unha capacidade de fantasía. Carlota en Madrid lle dice a Jaión e tal. A mí falame de reunións que tuvo incluso depois comigo que eu non recordo, son imposibles. E dime, tía, vais ao hotel, estivestes ali? Eso dixo-mo a min ela tamén de vos. Sí, e tía, vais ao hotel e dixo, nunca estuve con o Otelo e... Pero bueno. Pero bueno. A mí gustoume moito o encontro con Miranda, sobre todo porque, bueno, e saber eso, que o detective Mario Franza me recollera na pasaxe, non? E me deu moi boa sorte, realmente. E teño, bueno, a mellor é máis culpa miña, non? Porque podía, alguna vez que vou a Porto, chamalo e así, pero como cando caes en Porto é como se houbera unha burbulla e volves a aqueles anos e volves a ver a xente daquela, pois non te moves daí. E ainda agora vou facer unha chamada para felicitar a Aureles. Un par de copas do Porto estás no 25 de abril, casi. Sí, mellor que o viño verde aquel que tomábamos, que era... Que viñazo. Ben, que viñazo, verdad? Con eso xa paga a pena o 25 de abril. Eso, bueno... Bueno. Bom, non sei se é algo máis ou se non damos por finalizado. Sí. Curri, por favor, se sei que vas a preguntar, se me falo. É para min, é para fora. Como escuche sintética, vou ser... Pero que tiña que contarlle o que me preguntaron é moi complicado. Xa. Micro, bueno. Vamos a ver. Non está encendido. Teño que marchar á facultade. Non sona, non... Sí, ahora sonaba. Agora sí. Agora sí. Ben, imos ver. Eu fixen a mili no 75, mi coronel. Foi precisamente ese verán, estando en Alcalá facendo milicias, cando vos deteñen, a vos, agosto do 75. Logo veu o tema dos 5 de Ollo de Manzanares, os 5 executados. 20 tanto de setembro. Sí, 25 de setembro, sí. E logo tocoume outra vez na escola de infantería de Toledo, funcionaban uns comités de soldados, e o día 20 morreu Franco, e algúns tiramos a gorra ao alto detrás e tal, e bueno, acojonaos todos porque acuarteláronnos, non? Dícese acuartelar, que poñenche co fusil ou tal, non sei que, como para ir ao Sáhara, pensantes ou unha cousa así, bueno, unha cousa terrible. Non nos fixaron nada, deronnos permiso, pero logo, o ano seguinte, tocoume na Escola de Infantería de novo, o que estaba de mando unha fin de semana, dixo que mandásemos os soldados a misa. Eu cheguei ali a compañía, dixenlle que os que vayan a misa e profesión e tal, que vayan a misa. E meteronme
directamente en aquel sitio de bandeiras ou algo así se chamaba aquelo. Cuarto de bandeiras porque... Cuarto de bandeiras, sí, para os oficiales. Sí, exactamente. Ben, eu pregunto, aquelas diferencias que había, porque cando morreu Franco e tiramos a boina e tal, non pasou nada, porque díronos permiso, pero naquela, é dicir, había unhas diferencias entre xente. A miña pregunta vai directamente a que vos, coa vosa intervención democrática dentro do tal, notábades máis alá da UMD algunha sensibilidade, permeabilidade en algún estamento do exército máis alá dos demócratas que erades poucos e que pasou? Home, algo máis sí, porque eu recordo como se fora hoxe tentar a varios compañeiros que estaban destinados en Figueiredo, aquí en Santiago, en Ferrol, etc. Algúns se incorporaban, se dicía, bueno, pues eu estou de acordo contigo e tal, unha vez que estou de acordo, pues mira, estamos montando isto, etc. Había que falar da UMD. Un porcentaxe moi importante decía, estamos de acordo con vos, pero mira, Pepe, eu vivo en casa militar, non teño carreira civil, non me podo meter neste verxenal. Por lo tanto, comigo contade, a veces contades coa miña simpatía e todo eso, pero non podemos. Porque un elemento moi importante e moi pouco valorado na vida é o vigor moral, o sea, certo valor, é dicir, ser capaz de defender aquilo no que ti crees, aunque a autoridade diga o contrario. É dicir que Calderón, aquel que dirixou o CSIC, dixo, eu son demócrata de toda a vida, eu pude coincidía cos da UMD, pero yo solo apuesto a caballo ganador. Dixo o Restituto. É o maior exemplo de falta de vigor moral que eu oí na miña vida. Isto era o seu defendido. Quero dicir que, incluso hoxe na vida real, hai xente que podía facer certa cousa, pero, por ser as moscas, non se decide. Esa xente indecisa é un peligro. Gústame, Iso decía Cunqueiro. Decía Cunqueiro que entre a loita entre Luzbel e o Demo, ou o que fose, que houve unha tropa de arcanxos que se mantuveron neutrais e que os condenou por manterse neutrais. Totalmente, totalmente. Foron os condenados por manterse neutrais. Sí. Era Otero Calderón o que citache. Otero Calderón. Era Calderón o que dixo que el coincidía co OMD totalmente, foi defensor do Restituto, non se portou mal, etc., pero que el non se apuntara ao OMD porque el só se apostaba a cabalo gañador. Dixo incluso outra cousa que a min me pareceu moi ben. Dixo, vosotros seréis unos románticos. E eu, que non son demasiado romántico, desde aquela dixen, pois está ben, éramos románticos. El non. Bueno, vexo aquí a un compañeiro que é periodista, que se chama Luís Álvarez Pousa, e que ninguén coñecerá, pero que eu quero presentalo, porque debolle tamén. Eu adquirí moitas deudas no proceso. E unha delas, fixo unha entrevista a miña muller, e de repente pasou de 5 diotrías a 0. E entón chamaron a Mili. Entón foi facer a Mili por culpa miña. Porque librara por vista. Por miope. Sí, libra. Está ben. O sea que, aparte da Foi muller... o castigo, non? Foi o castigo. Aparte da muller de Alfonso, que me dou pena verlle despois, e ainda as cicatrices no lombo, que nos enseñou, porque claro, estaba casi orgullosa, por culpa túa, aquí e tal. E Luís a facer o servicio cando librara, etc. O sea que estamos cargados de deudas todos nós que nunca pagaremos, pero polo menos hai que recoñecelas. Bueno.
Bueno, pois entonces eu teño que ir á facultad, pero despois unome a vos outra vez. Obrigado a todos A facultad. e damos por finalizado. Vale. E perdonade porque nos enrollamos demasiado, No, xa, isto é porque terrible. é a nosa Pero batalla de Balaclava. a próxima vai ser máis corta. Temos actuación de novo 29, o lunes próximo. Aí tamén, no E ti Consello. tamén, claro. Ai, sí, somos os dos. É pola tarde, aquelo é pola tarde. O do Consello é pola tarde.